Ya estás. ¡Hala! Me voy. Espera, Vale. espera. Ah, tú vete tú si quieres. Le doy Sí, yo me voy. a conectar, ¿no? Le Ya doy. está el tronco. Ya estás grabando, ya estás en vivo. Ya está. Vale. Vale. Vete, Carlos. ¡Hala! Venga. Vete. Chao. Chao, gracias. Chao. Pero ya está grabando. Tarde a todos y a todas, bienvenidos a este pleno que la Secretaría y caso escribí. Encargamos por ejemplo, que la pregunta cada sesión anterior, modificación, para que añadir fotos en otra acta, expediente y tema para la profesional, la redacción, la calculadora de la tasa por la prestación de servicio de internet. La documentación que tienen todos ustedes, una referencia a la sexual y portanto, exactamente. Na mesma, ademais, reconoce os abonos, os dereitos que están a cargo existe desde hai 20 anos. Cada de tarefas o seguinte, abonos de tempada, familiar, pais e fillos na cosa. Cada 8 € por toda a tempada. Adultos maiores de 6 € por toda a tempada, menores de 3 €. Toda diaria, usuarios segundo apartado familiar, 12 €, familiar infantil, 0,50. En un título para un par de habitantes, adultos de 6 hoy hay un multiplica la tarifa de habitantes que se poden hacer uso do bonos entregando, se xa por máximo un mes, se xa por tal, por las cosas que se han dado. Ben, pasamos aos apartados técnicos, que o análisis que están técnicos de técnicas de competición. A situación financiera da taxa, insisto que ao longo do 2020 o estudio faise en relación ao pasado, con que hubo unos ingresos na piscina de la recogida por 54 €. Hemos gasto de 53.264 con un déficit de 34.200 €. Traducido en porcentaxe en la tasa de cobertura, un 30%. O informe que se achega faz referencia á legislación que hai actualmente en vigor, actualmente a ser de equivalencia. Todo, es decir, é que a legislación e a actualidade é que se coberto básicamente por as taxas e, por tanto, ainda por revisión, pero para primeiro, que significa que esta taxa debe ser indica que se debe a revisión da misma conforme os custes e rendimientos que expongan a actividade. Bueno, achegas de memoria de carácter económico financeiro, hai un análisis da necesidade de incremento de equivalencia e como se debe aplicar ese texto de equivalencia. Bueno, un resumen final, indicar o Concello de Barbás dispón actualmente está regulador da taxa por a prestación de servicios destinados ao pleno día 29 de xullo de 2004. É publicada no Boletín da Provincia no 182 de data 9 de agosto de 2004. A situación financiera actual de taxa incumple co determinado principio de equivalencia na medida en que o ajuste do servicio é suficiente e está en torno ao 35%. A situación xurídica actual da taxa implica a necesidade da restricción da normativa actual, na medida en que determinados aspectos estatales da misma non cumplen con legalidade en vista a xurisprudencia
mencionado nos informes de líder técnico, circunstancia que debe ser corregida. A formulación prospectiva do ingreso que se establezca polo servizo da piscina non implica necesariamente a previdencia do ingreso na forma actual do taxa, sino que o Concello pode, dentro das súas potestades administrativas, configurar e prestar o servicio de forma que permite a legislación vigente unha vez completada a decisión sobre a prestación da calificación de ingreso en función dos parámetros señalados no apartado que está aquí. Don Ramón. Boa tarde a todas e a todos. Non nos vamos a posicionar en contra da derogación desta ordenanza. Está claro que é unha ordenanza obsoleta. Dada a situación económica do Concello, do orzamento raquítico, pois xa digo que vamos a abstener para que a derogación sexa efectiva. Outra cousa será a ordenanza que se presente para os anos. Lembrar aquí que Barbarás, a día de hoxe, sigue tendo unha piscina raquítica para o volumen de Concello. Muchas gracias a vos. Estaremos en vocero. Sí. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, de lo que tenemos que modificar eso de outra ordenanza. En este caso, sí tenemos a cuestión de que haya sentencias, sentencias que xeran jurisprudencia, como venimos con o técnico, no relativo tamén ao cobro distintos usuarios por estar nun inscrito no padrón. Xa que na ordenanza actual sí que se establecen esas licencias, a día de hoxe non teria sentido cando hai sentencias que así o manifestan. Pero efectivamente tamén importa. Por lo que entenderíamos unha modificación de ordenanza, non unha reclamación. E cuestionamos cual é a intención do Goberno coa aprobación inicial, ou neste caso provisional, según o punto, da referida ordenanza. Vais a redactar e aprobar unha nova? Entendo que sí. Pero son cuestións que quedan un pouco aí que, desde logo, non se visualizan no expediente, non? Seguimos preguntándonos se se vai derrogar ou modificar todas aquelas ordenanzas que establezan prezos distintos por empadronamento de outros concellos, véxase servicio de planificación de monobusos, campamento do verán, infantil, outro tipo de servicios municipais onde sí se establece esa diferencia. E noutra orde de cousas, desde o MNG tampouco concordamos co argumentado na proposta da alcaldía. Se pretende aprobar o aquí cando ven a dicir que no 2003 a cobertura do servicio foi insuficiente, xa que só foi o 35% do total de gasto. Bueno, algo normal, se hai averías no sistema, se hai averías no sistema de bombeo, depuradora, etc., que pode haber un gasto, uns gastos que se salgan da normalidade, non? Pero nós o que entendemos é que, efectivamente, os servicios públicos son case sempre deficitarios, en moitas casos, e non para iso, e por iso somos efectivamente unha administración pública e non o grupo ACS do señor Florentino Pérez. Non estamos aquí a obter beneficios, estamos a dar un servicio. A veces tamén a costa da propia administración, non? E para iso deberamos ter, efectivamente, tamén uns orzamentos acaídos para dar os mellores servicios posibles a nosa ciudadanía reclama. Nada máis, nada máis. Gracias. Gracias a usted, o sea, me ha hablado el Concello do Partido. Hola, muy buenas a todos. Para mí, para este tema, en este caso, pues, también concordamos un poco con el bloque, que preferiríamos que se modificara o artículo número 6 en vez de derogar. Más que nada también pensando en que si se deroga, teríamos que contar 30 días de exposición, que también quita. Habría que hacer una nova, por igual, los 30 días verán según se establecido. Entonces, creo que con reformar o artículo se chegaría máis aceitado as cantidades. De todo modo, tamén
50.000 euros para 2 meses e medio de uso, pues tamén supone que iría a Anxo, o profesor sea personal, máis, que igual custa non había que ter en principio, pues vamos, pero que nos podes plantexar, porque sí é verdad que se podía presentar unha enmenda de modificación. Este bueno para los criterios técnicos, compromisos técnicos, los técnicos, por lo tanto, a la redacción de la ordenanza, que se vaya a someter a que se los que están. A partir de ahí, el Concello trabajará para que el texto de igual forma que conforme a la licitación de diseño. Nunca estamos aquí para debatir si a modificar o a deshacer. No conocemos a continuación la trabajación, porque si la criatura quiere que se actividad va incluido su mantenimiento. Sí, porque sí. Y la última parte el coste propio da piscina. Vai da deportes, por exemplo, a mantenimento do que é o campo de fútbol, e da piscina. Evidentemente, estimanse os importes, mas todos os importes. O bien, tanto o concello. É a intervención do grupo de agora. Houve 3 interventos. Tamén sei que falei o favor de deportes. De facenda, pero bueno, dentro do goberno debería explicar aquí onde se deroga se deroga esta injuste que ten para o Concello a aplicación desta ordenanza obsoleta, e porque queremos aprobar unha nova ordenanza. Só que os vecinos ten que explicar. Xa. Salimos. Sí, no, nada, moi breve. Por reiterar un pouco da primeira intervención, concordando tamén co do Partido Popular, nos estaríamos máis por unha modificación da actual ordenanza e non por unha trabajo na mesa. Repetir un pouco o argumentario tratado na primeira intervención. Nada máis, gracias. Debido a que no ano 2023 foron os 50.000 euros, ao mellor en 2022 que ao menos. Forma que había que amortizar no tempo. Bueno, es único si nos puede explicar a señora secretaria si usted damos una ordenanza que puede pasar porque non dá salida. Ordenanza feita si se pon o do goberno que teria pensado que se non dá salida a tempo unha nova ordenanza Usted por eso. El indicador fue auxiliar. Aquí hay concelleros de concelleiras, su grupo de vaganos y de concello que estuvieron respetando todos los costes que suponía mantenimiento de esta visita. Que rondan esto o más. Por tanto, independientemente de que fueran un poco más o un poco menos, la tasa de cobertura 0,35% está absolutamente consana, lo que indica la situación del efecto de tasa de cobertura. Por otro lado, ¿por qué se deroga? Porque existe lo que dicen antes. Estás trabajando con informes dos técnicos de las técnicas de este criterio. Falta de letrado, ninguén de nós ten que ser letrado. Para saber si procede una derogación o una modificación. Los criterios técnicos que nos marcan son una derogación. Es ilegal. Hay varias condicionantes de legalidad por parte de la normativa. Segunda parte, imos a facer, imos a dar a licitar. Ya probablemente sabe licitar. Non é unha privatización. Unha cousa é, vostedes non lembro mal, durante todos estes anos estiveron protestando e queixándose de que se estaban facendo contratos menores a efectos. Xeron aquí, e xeron preguntas reiteradas sobre o asunto completo. Estamos evitando precisamente a existencia de contratos menores. Esta campanización a xestión da mesma é sacar a licitación para que haxa un bo servicio
para que correctamente os custes sexan os apropiados. E vou reiterar a vostedes en todos estes anos deixamos precisamente de como se traballaba a efectos da xestión da piscina, porque estaba confrontado con esto. Esta é a solución. Esta é a solución. Pero toda a súa intervención, isto non os ten por os calculativos. Vale, perdón. Entonces, por eso estábamos hablando de que hoy Non ven para estos detalles. Que siga, e cuando iso les quieren interrumpir, non. Entonces, lo interrumpió a él iba a seguir. Lo que pasa que, a ver, si quiere hacer la pregunta, debe hacérsela a él. Eso es lo que vamos a preguntar. Entonces, bueno, buenas tardes a todos y a todas. Poco el testigo de mi compañero, porque lo que sí bien decíamos y estamos en concordancia con el DNG es que realmente ustedes se están basando en que los técnicos les están diciendo que la derogación, nosotros íbamos por el tema de una modificación, o sea, del artículo 6, que es realmente el que es ilegal, y nosotros lo que pretendíamos era que nos dijeran que efectivamente iba a salir a licitación lo que es la privatización. ¿Cuál es nuestra pregunta? Si la licitación cogería lo que es solamente, o sea, lo que es el mantenimiento del complejo, por así decirlo, de la piscina, tanto de la cafetería como de lo que es el mantenimiento, o sea, mantenimiento de lo que es las dos piscinas, tanto de lo que es la infantil y la propia piscina grande. Queríamos saber eso, que nos contestara el grupo de gobierno, si sería el complejo entero lo que es la licitación, así como usted dice, nosotros llamamos privatización, de lo que es el complejo entero, o sería en dos cuestiones. Por un lado, lo que es la cafetería y por el otro lado, lo que es el mantenimiento de las piscinas. O sea, va a salir dos licitaciones. Claro, piscina, claro. Puede ser, o sea, puede ser distintas personas. Distintas personas. O sea, va por un lado y la persona es física o jurídica que toca lo que es el mantenimiento de las dos. O una única. Dicho eso, quiero decir que esa atención que utilizamos privatización a esa limitación en otros lugares, dando para educación popular, es una facultad. También tocamos esto, claro, esa caída para que funcione bien este sector. Todos a poco. Dios. Terceiro punto é o expediente de 1974, moción da Educación Socialista de Democracia Organizada para a Unión Integral, Servizos de Saúde Pública. Buenas tardes a todos. No pleno de hoxe presentamos a seguinte moción sobre a mellora integral dos servizos de saúde públicos no Concello de Barbadás. O Grupo Municipal de Barbadás requiere de unha reflexana que se protes as súas propostas electorais das eleccións municipais de maio de 2023 e co actual pacto de goberno municipal estable de entendemento mutuo, comparte a necesidade de traer en debate esta proposta o objetivo de mellorar a calidade asistencial que lle ofrece ás veciñas e veciños do noso territorio. En marzo do ano 2017 foi inaugurado o Centro de Saúde da Valentán. Daquela, a poboación usuaria do mesmo estaba afectada en aproximadamente 9.000 persoas, unha gran porcentaxe de poboación en idade pediátrica. Actualmente, o dato son sobre 1.400 nenas e nenos atendidos polos especialistas deste centro. Para aquel tempo, os responsables dos SERVAS afirmaron que o recentemente inaugurado centro disponía dos servicios que corresponden
os datos de poboación atendida, sin ter que derivar pacientes ao centro de saúde da Carballeira. Ora, pois, na actualidade, comprobamos como seguen sin ofertarse aqueles servizos que no seu día se venderon como imprescindibles para a nosa poboación. Vésase como tal o escaso horario de odontología, a inexistencia do servicio de fisioterapia e a falta dun facultativo de pediatría. Como todas e todos sabemos, o resultado destas carencias resulta na sobrecarga para os profesionais e as profesionais e para outros servicios públicos da saúde. A maior desta situación atopamos o feito de que na residencia da terceira idade da Nosa Señora dos Milagres, de titularidade pública, onde existen 2 plazas de médico, unha está vacante e a Xunta de Galicia non o cumpre, tendo que derivarse internos dese centro médico, tendo que derivarse internos dese centro os médicos que xa son recargados de saúde e de atendentes. En resumen, as veciñas e veciños do Concello de Barbadás soportaron a seguinte realidade: vacante un facultativo de pediatría, quedando grandes detalles sin atención. Trabajo na concertación de citas tanto en pediatría, derivada a facultativo, como atención primaria para a sobrecarga asistencial. Servizo de odontología precario, con só 2 días de atención en horario de mañana. Abultada presión residencial para os e as facultativos de atención primaria polo feito de ter que asumir pacientes residentes de terceira idade con a vacante existente na mesma. Nos atenden urgencias pediátricas en horario de tarde, sobrecargando servicios como PAC da Rúa do Concello ou o Centro do Sol. Porén, somos conscientes tamén de que a falta de facilidade é unha realidade por 2 circunstancias que trascenden no ámbito local, por unha banda, por as precarias condicións laborais do persoal sanitario, tanto a estabilidade e remuneración, responsabilidade das comunidades autónomas, e, por outra banda, a oferta de MIRS, responsabilidade do Ministerio de Sanidade, real de necesidade social e veciñal, non pretendemos entrar en discusión sobre a responsabilidade dun ou dun partido político, senón sobre a necesidade de mellorar esta situación como un acto de responsabilidade política e de xestión, tendo tamén presente que o ámbito da xestión integral da sanidade é competencia da Xunta de Galicia. Propoñemos a Corporación Municipal a aprobación dos seguintes acordos. Instar o responsable dos Sergas a adoptar o Centro de Saúde Valentá dos servizos dos que actualmente carecen, e que fan desplazar a nosas veciñas e veciños ao centro da Carballeira, odontología, odontología diaria, terapia, fisioterapia diaria. Instar ao responsable do Ministerio de Sanidade a convocar a oferta de plazas MIR, acorde a necesidades reais para especialidades vacantes, ordenándose efectivamente as comunidades autónomas e respeitando as súas necesidades reais. Instar os Sergas a mellorar as condicións retributivas e a estabilidade laboral para atraer profesionais evitando a fuga de profesionais cara a outros cuidados ou cara ao terceiro. Instar a Consellería de Política Social a que proceda a cobertura da vacante existente de médico na residencia de terceira idade da Nosa Señora dos Milagres, para evitar que os internos teñan que facer uso do centro de saúde da Valentá, atravesando a presión asistencial dos facultativos do mesmo. Instar os Sergas a cobertura inmediata de facultativos e facultativas de pediatría necesarios para a realidade social do noso concello, porque 1.400 usuarios en idade pediátrica tanto en horario de mañá como de tarde, favorecendo así a conciliación familiar, evitando derivacións os servizos de urxencia da capital e rebaixando o estrés laboral e, sobre todo, a sobrecarga asistencial dos pediatras existentes. E, por último, dar traslado aos acordos a administracións responsables de dar cumprimento aos mesmos. Grazas. Era un inciso do tempo é unha moción do grupo de goberno e os tempos van corresponder poden intervir igual. Votamos totalmente cada con demandas que aquí ven expresadas porque comparte toda a ciudadanía deste Concello. Dúas cuestións nada máis. Unha, supoño que, concordamos, supoño que o grupo do goberno presenta esta moción
para que salga un apoyo unánime en toda la operación. Pero votamos en falta por parte do grupo de goberno, que aparte de presentar unha moción onde manifestan todas estas carencias que concordamos con elas e exigilas, nos digan que ya lo han feito el grupo de goberno que tomaron decisión no pasado en solicitar estas demandas que nos ponen aquí para que se salgan a coordinar. Pensamos que, supongo que el Grupo Popular estará a favor de estas demandas para que salga un apoyo unánime que consigue elaborarse, xa que quen goberna a Galicia é o partido. Sí, vou repartir un... Sí, tamén, Sí. Desde MNG temos que recordar tamén, bueno, xa vexo que así o pan, a presentación de emendas conxuntas que se lega a situación socialista de Mercado de San, e, bueno, simplemente reseñar, recordar ese pacto de goberno que teñen as dúas formas políticas, recordar o componente misóxino que ten a formación de Democracia Ourensana no Concello de Ourense, e o que é detestable a 2 kilómetros daqui, pois é abrazado, sin máis e sin menos, pois, por o que soe aquí na Valás. É unha reflexión que xa fixo o portavoz en moitas ocasións, que é ese dado que presenta en moción, realmente que pois a reitera. Política do Partido Popular deixa unha situación de colapso que se dá tanto na atención hospitalaria, na de urgencias, como na atención primaria. Graves en todo o país, pero moito máis excesivamente graves na área sanitaria de Ourense. Efectivamente, é a máis damnificada. Ante isto non é aceptable a resposta do goberno, sexa, como vimos recentemente, instar a xente un pouco a que se quede na casa, que se autodiagnostique ou a que decida cual sea a súa gravidade da patoloxía ou para automedicarse. E reseñar tamén donde hai centros de saúde que continúan, e poño por caso de San Cristóbal de Cea, donde a atención presencial brilla por as ausencias. Se siguen implantando estes modus operandi da COVID-19. Por tanto, non hai atención presencial, ou se hai dun xeito moi reducida, faise prácticamente telemáticamente, ou de xeito telefónico, perdón. Galiza é a penúltima comunidade do Estado de investimento en atención primaria, só por estar de Madrid. No recorte entre o 2009 e 2024, a atención primaria sufriu uns recortes de máis de 2 millóns de euros. Aplicando a inflación a atención primaria, teria que ter 473 millóns de euros máis para refrendar e ter unha atención primaria un xeito a caído. Os orzamentos da Xunta en 2024 en materia de sanidade non cambiaron estas medidas e simplemente, pois, si vai o incremento sempre por debaixo do que así se debera, non? Con respecto ao tema de pediatría, son alrededor de 11.000 nenos no país sin médico asignado de pediatría. Con respecto ao tema da saúde mental de 2020-2024, absolutamente tamén insuficiente. 340 galegos quitaron a vida no 2022. As demoras nas citas de saúde mental seguen sendo de meses ou sucesivas.
Ben, remate na primeira intervención, simplemente decir que as políticas do Partido Popular van nese sentido do abandono e do destrozo do sistema de atención primaria que invirte o que fai, efectivamente, en vez de reinvertir o sentido e de reforzar os servicios para fixar poboación, para articular unha provincia con as comarcas, con aldeas, con esa vida do noso rural, as políticas do Partido Popular van no sentido contrario e que todo se acabe desplazando por todo de Ourense ou finalmente a área a Aire. Gracias. Gracias. Boas tardes a todas e a todos, benvidos, querido público. Antes de nada, quería felicitar aos sanitarios por a súa labor e por estar sempre aí cando precisamos deles. Despois disto, con respecto á moción, vamos a debatir os acordos punto a punto. Pois ben, o acordo número 1 nos está a falar que carece dos servizos. Miren vostedes, o Centro de Saúde da Valenzá non carece de servizos. Ten o odontólogo 2 días físicamente no Centro de Saúde da Valenzá e 3 días no da Carballeira, o que comparte este servizo. E os pacientes que se derivan ao fisioterapeuta acuden a Carballeira e outras veces acuden a Piñor. O fisioterapeuta tamén comparte a Merca con Celanova, Pereiro con Valle Inclán ou Nova Santos co Couto. Tamén o odontólogo no Couto atende os de Nova Santos. No acordo número 2 é certo que é o Ministerio de Sanidade en Madrid o que ten que aumentar o número de plazas de formación médica especializada en medicina de familia e comunitaria, creando un sistema de acreditación de unidades docentes máis flexibles e ágiles. Se nos adentramos no punto número 3, vostedes ou teñen os datos moi antigos, no ano 2022, dos 85 residentes de medicina de familia que remataron a súa formación, o 89% quedaron vencellados laboralmente a sanidade pública galega, porcentaxe similar que se van dando nos últimos 10 anos. Sergas está a ofertar contratos estables de 3 anos, actualización dos prezos de gardas, donde cabe destacar unha suba dun 8% en conceptos de gardas laborables, pluses de nocturnidade ou turnicidade e máis dun 15% en gardas festivas e conceptos ligados á festividade aos que se engade o venres noite. Tamén cabe falar da reducción progresiva de 112 horas anuais da jornada laboral, unhas melloras que supoñen á Xunta 78 millóns de euros ao ano. Os médicos da primaria están a facer un esforzo, debido á falta de médicos da que estamos a falar. Ese esforzo vese recompensado con uns 12.300 euros anuais que poden cobrar a maiores por asumir unhas 300 cartillas nos seus puntos. No punto acordo número 4, gustaríame saber que saben vostedes do tema a día de hoxe. Como está a situación desa praza. E xa por rematar o acordo número 5, porque os 6 ven a falar de instar as administracións responsables, préstase unha atención mediante o pediatra en institución con soporte de poricultores que apoian especialmente o horario de mañá. A demora é de 3 días, tendo garantido sempre o servicio de urgencias do PAC e, como non podía ser menos, no propio hospital. Podo facer un pequeno... Tempo que non se rapide, son un elemento máis adicional. Non se preocupe, remato na segunda intervención. Gracias. Ben, gracias. Benvidos a todos e a todas. Ben, o primeiro que quero recalcar é que isto non é unha que ten espírito. O compañeiro Luís está facendo un feito das carencias ou servicios que teñen nos sitios, pero non somos concelleiros do Concello de Barbadás. E é no Centro de Saúde de Barbadás onde é, finalmente, por eso, neste caso,
Puntualizar que admitimos a emenda de engádega do CAP, porque evidentemente sabemos que tamén por iso Ramón se obriga como concelleiro a pedir os servicios para os ciudadanos. Con respecto ao que preguntaba o centro de terceira de Noso Señor dos Milagres, son datos que tiñamos no momento de presentación desta moción. Así que, neste caso, que les podo decir. Por a miña parte, bueno, simplemente puntualizar neso que é un compromiso electoral, creo que de todos os partidos políticos, non? De mellorar os servicios de saúde públicos no noso concello, e insisto que somos concelleiros do Concello de Barbadás. Neste caso, temos que dar sin que nos importe realmente os servicios, bueno, nos importa evidentemente sí que nos ten que importar as prioridades son os vecinos e vecinas do concello. Moitas gracias. Bueno, no será bien. Sí, nada, moi breve. Simplemente enseñar un posible acordo, e, por certo, tamén agradecido por aceptar a emenda, un posible acordo que nos proponíamos que non vamos a hacer, simplemente non vamos a primeira inboche porque non nos parece tamén enseñable. Sería blindar o 25 do orzamento da atención primaria, como recomenda a Organización Mundial da Saúde, impulsar un novo modelo de atención primaria, planificar os relevos xeracionais, reforzar o personal, así como incorporar novas categorías para a atención primaria ás especialistas de psicología clínica, nutricionistas, terapeutas ocupacionais, logopedas, traballadores sociais ou podoloxía. Nese sentido, decir que o BNG, no mandato do 2019, cando se inaugurou este centro de saúde de Barbadás, fixo unha proposta de grupo de atención continuada que arranquei os tres concellos de Barbadás, Toén, Santibrao, prácticamente 20.000 de poboación, que tería unhos servizos, efectivamente, como acabo de nomear, completo, unha cartera completa, realmente servirá para descongestionar os PACs da cidade ou o chugo, efectivamente, non tuvo respaldo na Xunta de Galicia porque a iniciativa parlamentar que sei que levamos no Parlamento, a Xunta de Galicia está polo que está. Simplemente xa reitero que absolutamente ao contrario, un servicio para que a xente se vai a privada. O que pode, o que non, espero, si dá, esperaba. Vendo a carteira de servicios do Centro de Saúde de Barbadás, efectivamente non temos fisioterapia, como hai no Couto, do Valle-Inclán, non temos carteira de tarde, falta non temos odontoloxía, estomatoloxía, temos só 2 días a semana, por tanto, non temos uns servicios acaídos como teñen na normalidade outros PACs na cidade. E simplemente remato, pois, lendo a proposta de emenda que falo do acordo 5, que solicitar os Sergas a restauración da praza de pediatría que foi eliminada da carteira de prestación de servicios do Centro de Saúde da Valenzá desde a COVID-19 e que daba servicio naquela etapa. Nada máis. Gracias. Sí, importante. Non se olviden que tamén existen 2 enfermeiras de pediatría e que o programa do Neno Sano pode facerse posible en quendas de mañá e tarde, pasando unha desas enfermeiras a turno de tarde. É dicir, pediatras sabemos que a día de hoxe non hai. E esa é unha cousa que pasa a nivel estatal. Vale? Entonces, pódese traballar en asuntos de tarde que pode haber unha consulta de enfermería, máis que nada para descongestionar un posible, sobre todo, controles do Neno Sano. Pero vostedes andan outras cousas. Miren vostedes, esta moción só podemos votar a favor se retiran todos os puntos e manteñen somente o punto 2 e o 6. Xa que os demais puntos están cheos de ratas e mentiras. É triste ver como nin se enteran de que a praza de médico da residencia de terceira idade Nosa Señora dos Milagres está coberta dende hai preto de 10 días. E tamén é triste que non valoren a creación da praza de enfermería especialista ca que conta o noso centro de saúde, ou tamén a existencia dun nutricionista. Un profesional que hai cousa de 2 semanas organizou unha microandaina para combatir a obesidade en a que non foron nin capaces de asistir a foto, porque claro, estaban ocupados en sabe Deus o que. Fagan o favor e camiñen a Madrid, a pedirle ao seu presidente que solucione o problema de falta de plazas MIR. Quizás así que agradezan todos os vecinos, pero non os manden a manifestarse mentre vostedes se esconden, como fixeron co peche do Centro de Saúde de Barbadás, que mandaron os vecinos manifestarse frente aos Sergas mentre vostedes xa tiñan asinado o seu peche. O Partido Popular
é un partido de xestión, como demostra día a día. Así se reflexou nas urnas do pasado mes de febreiro. Non como o seu presidente en Madrid, que destina diñeiro a sobornar aos extremistas radicales cataláns para que o apoien e poidan seguir no poder. Lles pedimos que, por favor, solucionen o problema da falta de médicos dende Madrid. E todo o Estado, en este caso Barbadás, yo agradecerá. Gracias e boas tardes. Gracias. Sí, gracias. Nada, simplemente eu entendo que o Grupo Municipal do Partido Popular ten que facer unha defensa da excelente xestión da Xunta no ámbito sanitario, despois de tanto recorte que sempre vamos sufrindo, e son unha realidade. Hai 10 días, decía Luis, que foi coberta esta plaza de médico, pois hai máis de 10. Pode ser, non por outra parte, a oferta de vir non se cubre precisamente por as malas condicións. Es que sempre outras a los seres. Son os médicos que non son por decir, vostedes poden vender que hai un especialista, que hai un trovador, pero non nos queremos todo por servir. Insisto, non queremos que digan, vamos a estar con ella, queremos todo servir. E es que el espíritu vamos a encontrar sería unha obriga. Estou intervindo do Luis. Digo que eu me encargamos de a plaza de administración e a Carlos Pisa, porque preguntaba vostede tamén que se servicio este goberno. Pois primeiro, das listas da viñanza, pero efectivos, falar por exemplo, este señor alcalde do centro, certo? Gracias para un mes, si se pudiera regalamos desta praza, pois que si se pudiera praza, que sería placer era lo que hablo tamén ao Concello, sabendo porque eu primeiro que presentaba a xestión, tiña constante da presentación desta moción. Tanto, e polo tanto, e se non estou gesticulando con vostede, interveño eu, claro que non me corresponde, xa falou. Ben, está explicado o que fixemos. Pois hai aproximadamente un ámbito eventos de para recabar información sobre a situación da Brava dos Milagres e sobre esta. Segunda cuestión. Mire, falaba o señor Serafín Núñez dos acordos de goberno neste concello pertenecen aos acordos. Está prevista a xestión. Para Ourense non é competencia deste concello nin deste goberno. Antes de Ourense decidiron e elixiron a actuación de cargo responde o señor Grande. Non sei a que veñen esas críticas cara este pacto ou cara este entendemento. Mire, suscribo con vostede que hai que felicitar os sanitarios. Cada día non. Cada día están máis saturados, cada día están máis en precario, cada día tenden a máis pacientes, pero, por suposto, despois de estar ao millón uns anos, ou a prata, no seriático, e da que pois evidentemente merece esa felicitación. Teño amigos traballando ali con iso. Amigos e amigas. Amigos e amigas. Amigos e amigas. Estou precisamente ben. Por favor, un minuto. Non estamos xuntos de todo? Estaba o Concello estaba non Luís. E como teñen dito vostedes moitas veces, e como dixo o don Daniel Rey, vivimos en verdades, que vostedes tense manifestado en moitísimas ocasións dicindo que non comparemos o Concello de Barbadás con outros lugares porque se dan tal dificultades sobre. Mire, máis digo, os sanitarios e sanitarias, antes das eleccións estamos con pautas. Por que houve manifestacións técnicas? Que hai unha semana se tuveron unha porta no hospital da presidente, os que eu supondo que non irían, pero
Outros sanitarios sí que se queixaron e se manifestaron pola situación precaria da sanidade. Pois ben, vostedes recordarán que 2 días antes das eleccións autonómicas, os sanitarios e as sanitarias recibiron un SMS da Xunta de Galicia conseguir ou para dar cumprimento precisamente ás promesas e aos acordos que habían chegado con eles 2 anos antes. Por fin deu cumprimento a ele, xusto o día antes das eleccións. Entón, con iso vense a recoñecer cal é a precariedade da sanidade en Galicia. Pero, ao fin e ao cabo, que estamos falando desa precariedade? Estamos falando da situación de Barbadás. A situación de Barbadás, vostedes tamén o recoñeceu desde o momento que dixo que estábamos compartindo fisioterapia, odontoloxía, tal. Vivimos en Barbadás, un concello de perto de 12.000 veciños. Hai barrios de Ourense, por exemplo, a Carballeira, que é onde está ubicado o odontólogo ou a odontóloga, que ainda está mellor non ten 12.000 veciños. O mellor son máis pequenos que este concello. E, por lo tanto, nós levantamos esa atención. Non queremos compartilhar con nadie. Votos a favor da moción. A emenda de encarga de votacións. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Socialista e do Democrático Ensano en relación á oferta escolar e a gratuidade dos produtos necesarios. A palabra, e logo Freire. Gracias. Presentamos a seguinte moción sobre a pobreza menstrual e a gratuidade dos produtos menstruais. A pobreza menstrual refírese á dificultade ou posibilidade de moitas mulleres para acceder a produtos de higiene menstrual, como copas menstruais, Esta situación afecta a moitas mulleres e nenas de todo o mundo, especialmente aquelas que viven na pobreza. Unha mala higiene menstrual para a saúde física das mulleres e pode chegar a causar infeccións e problemas relacionados coa súa saúde reproductiva. A menstruación é un tema de saúde pública que ten maior importancia da que creemos. 25 millóns de mulleres menstruan en España durante 40 anos. Calcúlase que 2 de cada 10 mulleres en España sofren pobreza menstrual, o que ás veces significa ter que elegir entre adquirir alimentos de primeira necesidade ou produtos de higiene femenina, como algunhas delas manifestan literalmente. É deprimente e patético que no século XXI, en Europa, aínda non existe unha solución a este problema. Este tipo de pobreza implica que a falta de recursos vaya en detrimento da calidade de higiene necesaria na compra dos produtos necesarios, por risco que isto implica para a súa propia saúde. Ante esta realidade, nos tempos que estamos, non podemos mirar para outro lado e as administracións temos e debemos dar resposta a este tipo de pobreza, que ademais só afecta as mulleres e que supón os factor máis a sumar a longa lista de discriminacións por razón de xénero. Dende todos os ámbitos temos que educar aos nenos e ás nenas sobre a higiene menstrual para así romper estigmas e promover hábitos saudables, xa que en moitos casos a menstruación chega a ser tabú e que a menudo afecta as mulleres que se enfrontan á exclusión de actividades básicas, debido á vergoña cultural asociada á menstruación. Iso tamén pode afectar a asistencia á escola das nenas e a súa capacidade para acudir ao seu posto de traballo. A menstruación sempre estivo visibilizada e non é un suceso illado, é algo que ocorre cada mes. Estes e outros moitos temas relacionados con a menstruación deben abordarse de maneira integral nos centros de ensino a través dunha aceitada educación afectivo-sexual. Educar aos nenos e ás nenas sobre a menstruación é unha idade temperá desde os fogares e desde a escola como a de hábitos saudables e ratas climas en torno a este proceso.
É preciso poñer en marcha diversas iniciativas dende o punto de vista da saúde, a educación e a protección do medio ambiente, o uso de produtos reutilizables e sostibles. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Barbadás e o Concelleiro de Democracia na Sala do Grupo Mixto solicita do Pleno da Corporación a adopción das seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a elaborar un estudo específico sobre a saúde e higiene menstrual e que esta aborde múltiples factores que determinen a pobreza menstrual, o impacto da mesma na vida e nos dereitos das mulleres en xeral. E isto todo o que sirva de diagnóstico e conteña recomendacións e orientacións para o desenvolvemento de políticas públicas ao respecto. Instar a Xunta de Galicia a que se comprometa nos primeiros orzamentos de acción nunha partida específica destinada á reducción ou gratuidade do coste dos produtos sanitarios femeninos para así garantir a higiene menstrual e erradicar unhos factores que xeran desigualdade no exercicio dos dereitos sexuais e reproductivos das mulleres, a través, por exemplo, da dispensa dunha receita médica nun modelo similar ou das persoas maiores no caso dos que as mulleres poden dirixirse a través que temos en Galicia a escoller unha copa menstrual, unhas regras menstruais ou compleso de ter en función das súas necesidades. Terceiro, instar a Xunta a posta en marcha de políticas públicas que poñan un foco na educación a través da elaboración de un programa específico de educación menstrual para levar a cabo nos centros do posible. Instar a diferentes administracións competentes a elaboración de campañas tanto de sensibilización, educación sobre saúde menstrual para agachar o estigma sobre o proceso natural como de fomento do uso de produtos para a higiene menstrual reutilizables e sostibles que contribúan a cuidar o medio ambiente e reducir os residuos que xeran ese tipo de produtos altamente tóxicos e contaminantes. Un alto impacto medioambiental. Según a ONU, calculase que cada ano se desbotan un total de 25 billóns de produtos menstruais. Nada máis, gracias. Dos cuestiones brevemente antes de posicionar mi intervención. En primer lugar, con respecto a la misión anterior, pues precaria situación do noso centro de saúde quanto a todos os servicios que necesitamos. Parece-me grave que o noso alcalde, no mes de xuño ou xullo, só falar unha vez coa xerente do SEGA. En segundo lugar, según me restou aquí, é a única resposta que tivemos en canto a xereros que fixo o grupo de goberno ten feito diante da administración da Xunta de Galicia que é a responsable dos servicios sanitarios. En segundo lugar, esta moción que nos presentan porque eles teñen un grupo socialista no Parlamento Galego que é ali onde se debe presentar, onde se debe solicitar. En terceiro lugar, que estamos de acordo con isto. Gracias. Ben, boas tardes. Nos consideramos que esta moción é necesaria e que tamén é unha reivindicación histórica de toda a muller de hai décadas. No obstante, consideramos que como está redactada, pues, pode mellorarse considerablemente, daí a moción, a emenda de mellora que acabamos de presentar. Consideramos que é necesario elaborar un plan de equidade menstrual e climaterio por parte do Concello de Barbadás, por tres motivos fundamentais: xustiza de xénero, por alivio da tasa rosa e por sostenibilidade. Ben, o acceso aos produtos menstruais reutilizables ten que estar dirixido a todas as mulleres, as nenas, a transexuais e persoas non binarias que menstruen, priorizando claro estas persoas con pobreza menstrual. Temos que traballar de forma coordinada en colaboración co Colexio Farmacéutico, Fondo de Atención Primaria e cumprindo concellos. Sinalan vostedes ao longo da súa moción que é un tema educativo, porque ten unha componente educativa, pero isto non é un área que se ensine nos centros educativos. Non hai unha competencia curricular, unhas horas asignadas. En caso, a educación
Estos señores jornalistas non teñen que sair da casa se queren modificar. Non é un tema educativo, que tamén ten componente educativo, é un tema sanitario. E teñen un fin onde poden formarse os vecinos informados. Ben, tamén hai que ofrecer asesoramento, a xente non é cuestión, como ustedes tiven aquí, de instar a xunta a colocación de dispensadores gratuitos. Mire, non sei se as mulleres en xeral ou en particular non nacen aprendida, pero eu hai cousas que non sei, e teño dúbidas. Se eu pregunto, unha compresa de telar, quanto dura? Qual é a súa vida útil? Unha copa menstrual, qual é a súa vida útil? Qual é a mellor? A que ten unha silicona máis flexible, ou que ten unha anel máis fixo, entón adírese mellor as paredes vaginais. Si se adire tamén como a saco para que non se forme vacío. Vale, si a señora é utilitaria de un DIU, interfire é compatible a utilización dunha copa menstrual. Son todas estas dúbidas e moitas máis que probablemente podan surdir as que necesitan resolución, e son os componentes sanitarios os que resolvemos. Despois, a regla ten un principio, ten moderación e ten unha etapa final. A etapa final tamén hai que atenderla, por lo tanto, hai que crear espacios para atender as necesidades das mulleres que están neste momento. Vale, é algo tan sincero como cando se habilita unha sala de lactancia. Bueno, se hai que habilitar un espazo para que esté perfectamente ventilado ou aclimatizado para que nun momento determinado esta muller poida darse aí os seus hijos. De acordo? Que pode facer o Concello de Barbadás? Eu creo que aparte de instar a Xunta no punto 1, instar a Xunta no punto 2, instar a Xunta no punto 3, instar a Xunta no punto 4, instar a Xunta en 2 puntos, tamén poden facer algo. Comecen vostedes por decir que realmente les interesa este tema, empecen vostedes que competencia poden asumir. O mellor distribuir compresas, bragas e copas entre a mocidade ou entre as persoas que teñan pobreza menstrual. Hai un censo, entendo, de persoas que son utilitarias. Vale, vamos por si os solidarias. Buenas tardes a todos e a todas. Realmente concordo con as palabras de Gloria. Definir mellor, estou totalmente de acordo, pero vou máis alá. Eu creo que aquí estamos a Xunta, bueno, creo que están elaborados de Xunta xa, porque a moción isto a Xunta, non ten sentido, pero bueno, vamos a non. Teño varias preguntas. Unha das preguntas é cal é o rango de idade na que ven a menstruación. Eso unha. Dúas, cal sería na idade que deberían impartir educación, a formación ou asesoramento ou xamalleres da menstruación? En que idade debería facer? Vale. En todos os colegios teñen un protocolo a seguir. Eu teño 41 anos, estudiei nun colegio de monxas, e eu, cando me veu a regla, pois eu dirigime a unha enfermería, nunha enfermería deronme o que necesitaba e asesoráronme. Pero, bueno, xa viña educada da casa, quero dicir, miña nai e meu pai xa habían falado comigo, e aquela era un tema un pouco máis tabú, mellor, e máis no meu caso, que era a irmá pequena de 5 irmáns, pero xa me habían dito. Entón, quero dicir, eu non sei en que colegios estudiaron vostedes, pero eu creo que en calquer colegio o que teñan esta problemática saben como actuar, en calquera deles. Vale. Despois, hai unha asignatura que é Ciencias da Naturaleza. Eu estuve lendo un libro e puxeme a ler un libro, bueno, de feito teño amigas que se dedican a educación, e si que é verdade que o mellor ven un pouco, pero con a idade non corresponde tampouco ao que ven, porque empezase a falar desto en quinto e sexto de primaria. Eu entendo que ao neno de 8 anos empezar a falar da menstruación non é moi normal, pero con a idade empeza de 8 a 15 anos. E hai unha gran cantidade, cada vez máis, de nenas de 9 anos que experimentan isto. Entón, non sei se é que agora vamos meter unha asignatura que se dedique a la menstruación desde os 8 anos aos 15 anos. É o formando de ele. Eu creo que isto que é un pouco o falar na casa e o falar na casa. Creo que os que nos siglo que vivimos en calquer casa non é un tema tamén. Para mí. Vale.
Despois, o tema de dispensadores, non estou de acordo, quero dicir, fixeron uns dispensadores de bolsas para recoller as cacas dos carros e miro falei o Carmano que se dedicaron a andar os negros facendo globos e a andar bolsas polos parques adiante. Pois agora non imos pegar con presas por aí adiante ou poñelas onde non está, creo que non teñen unha edad responsable para saber o que teñen que facer o que collen en cada momento. Sí, que os colegios o teñen, xa o teñen, se teñen que teñen unhas medidas, non teñen unhas bonitas de pensar, que Gracias nuevamente. Entendo que apontamos a negar cando fala de estas costas que pode levar a cabo. Se referiu un pouco a da manera que somos conscientes do Concello que podemos facer bastantes cousas con respecto a información, sensibilización, temos un centro de información que traballar regularmente, así que non creo que sexa nada que se Concello non poda ser. Evidentemente, é unha área que comprometa o partido. Ben, volvo a isto constructivo. Voy a contestar a mi compañero la pregunta del que non comprende principal, pero tamén unha comprende que sempre traslada esa necesidade de conocimiento, sexan chamados cualquier outro tipo de colectivo que necesite, pois, que lle traslademos as nosas inquedanzas como responsables políticos ás administracións que sí que teñen competencia na materia. Evidentemente que neste acordo, estes acordos, instase ou pretende instarse a Xunta de Galicia porque é a administración superior que a que ten competencia en asuntos de sanitarios. Vamos a instar o Goberno da República do Congo. Vamos a instar a Xunta de Galicia. María sempre está bien. Non, sí. Ben, pois, evidentemente vamos a instar a Xunta. De María, os dispensadores, oye, esto, primero que comparativa en montañas. Técnicos municipales, las bolsas, las cargas locales, hay que damos esa oportunidad. Algo de eso fundamental. Pero evidentemente, los dispensadores, y ahí lo dice claramente, los acuerdos, dispensadores en edificios públicos, especialmente en centros educativos de salud. Evidentemente no vamos a poner todos con hacer por algunas. Entonces, pues, nada, voluntarismo. Pero sí que está muy bien, aparte de que su mujer para las cosas de la familia, sí que tuve a preocupación de informarme para cuando se haya caído un momento. Así que basta. No, pues nada, no nada máis que decir con respecto a isto, creo que queda ben claro cual é a intención. A intención é trasladar unha realidade social, unha realidade de unha perspectiva de identidade de xénero, de unha perspectiva feminista. Vale? E esa é o espírito desta moción, que por eso traemos la intención de que o acordo sexa unánime. Moitas gracias. Moitas gracias. Eu discrepo do que acaba de dicir o de investigación. A anterior moción era unha moción un algo concreto de Barbarás, que era pedir servicios para a intención de Barbarás, ya que ustedes teñen representación do Parlamento Galego, pois estamos a Xunta de Galicia a contar con o servicio agora é unha moción genérica, porque é para entender completamente a de Barbarás, por decir. Dentro do noso grupo sería comprensible presentar, porque nós non temos representación do Parlamento Galego, por lo tanto, pois teríamos que buscar algún sitio onde poder visibilizarla, pois, iniciando a presentación. Caso sería por lo tanto, non é o mesmo, xa digo, respetando que presente na moción primeira. Non confundamos unhas cousas con outras. Pero teñen representación.
Parlamento galego, e isto non é unha cousa directa de valorar. Até para o día do mundo, pero agora estamos quitando as cifras, pois, efectivamente, tamén. Tenga a palabra. Reseñar que eso, porque na medida da posibilidade do goberno que se ponía máis a obra, ben co colectivo de mulleres que estén dentro da pobreza menstrual, que levan o peso no banco, entendo, no banco solidario, se hai un peso de persoas que acudiron a él, cuántas son mulleres, cuántas necesitarían ou non. Debe sempre acompañar dun asesoramento, debe que teñan a fin, poden formarse, poden ofrecerse información, e as instalacións que se xa no concello, donde as mulleres en situación de climaterio, pois adecuadas para que en un momento determinado podan facer uso de zonas máis ventiladas. E despois convidados, se queren, que boten un ollo a ordenanza que sobre esta materia teñes aprobada na Libertad de Cataluña, que é unha ordenanza moi completa, moi boa, e, bueno, se queren convidados a ver. Gracias. Sí. Bueno, prosigo. Teño 3 emendas sin votos. Voulas a ler. Instar ao grupo de goberno a elaboración dun plan urxente para a distribución de produtos menstruales a aquelas mulleres e mozas deste concello con poucos recursos, como, por exemplo, mulleres usuarias do Banco de Alimento ou en risco de exclusión. Segundo, instar ao grupo de goberno a modificación de crédito cunha partida exclusiva e urxente para a pobreza menstrual do Concello de Barbadas, con campañas de información e sensibilización. E, por último, dispensadores en lugares públicos municipais donde poden levar un risco á intimidade de aquela muller deste Concello, polideportivo, piscinas municipais, oficinas municipais, casa do Concello, guardería municipal, centro empresarial, que cada un dos lugares municipales dando primicia e exemplo ao resto de administracións. Gracias. Iba a preguntar ahora, pero no, no, vale. ¿Cómo lo voy a preguntar? Argumento lo puedo ver, estupendo. Julia, ordenanza. No para nota. Después mismo, vale. Pues nada, no nada más que decir, básicamente, pues que metemos esto en consideración, vamos a comentar por qué la realización de estas enmiendas de importe. Nada, bueno, pues agradecer a. Primera cuestión. Foi coberta con vostede. Pode ser que incluso a persoa que non teña os cursos do momento. O procedimento non se trata dun debate, por favor. Estou intervindo eu. Intervindo que non te corresponde o turno de palabra, don Luís. Isto é un camiñeiro, un debate que cada un ten o seu turno de palabra. Punto. Entón, probablemente, esa praza foi coberta, veremos como. E si, estou intervindo. Non, perdón. O curso do Pedro. A persoa probablemente se sabe fora. Eran as informacións que estou recabando agora con os colectivos que están afectados. Pido, por favor, que non se interrumpan. Non se interrumpan. Estou intervindo eu. Non se molesta aos demais. Ben, as emendas do Partido Popular suponen a táctica que fai sempre, é dicir, utilizan o ventilador para dispersar competencias. Estas competencias non son do Concello, son competencias que non lle corresponden á administración local. Non pode, dona María, porque aquí hai uns grupos de palabra clave. Hai uns grupos de palabra clave. Que estuvo na licitación, sin abrir a boca. Debía ser conducida a esto. Sabe como? Debía de instruccións son sus concellos. Mira, aquí intervense que las hai. Dice, por favor, ustedes saben cómo funciona. No, Tachel, no. Pues manden un WhatsApp. Eso está. Que cuando salen de aquí, pueden llevar una. Cada uno intervenga sus turnos que tienen. Por favor, hagan caso de eso de una vez por todas.
Vuelvo a decir, a Xunta de Galicia, ou ustedes, como Partido Popular, esparcen as competencias a que se perdió e non te propone. Esta competencia é unha competencia da Xunta de Galicia. E vou o exemplo catalán que Dona Núria puxo moi evidente. Ustedes falan tanto de Cataluña, sempre negativo, para partir por aí, o que a ustedes se plaza. Generalitat de Cataluña neste ámbito traballa de forma progresista. E quen está facendo este traballo? Generalitat de Cataluña. Sabe vostede como se fai esta dispensación destes produtos menstruais? Compensa a pedir un criterio do centro de saúde. E van a falar un UR. Bueno, pois o continuo eso. E non ten competente para decirle aos médicos e médicas do centro de saúde que lle dean unha receita aos afectadas. Un poquinho de seriedade. Un poquinho de seriedade. E, por certo, andamos partido este goberno de Barata por esa proposta que un paso de un parlamentario socialista de Santiago Maguilena. En Santiago, que, por certo, tamén Juventude Socialista de Galicia, esta proposta tena tamén no seu programa electoral. No seu programa de traballo, en electoral que non se candidato. Ben, se fai en Cataluña, se fai en Galicia. A educación sexual, non sei que formación ten os papás e as mamás, sobre tampouco, en relación a ese ámbito. Os seus filhos. Ben, non sei por que teñen os medios dar medo a que se imparta a formación educativo sexual nos colexios. Non me entendo. Non entendo. Rematou a un debate político. María, vou escuchar a próxima. Dona María, a minha visual. Está de su compañía. Hai un modo nestes plenos, e non ten tamén a outro debate. E vostedes deben respetarlos. Igual que todos e todas. Igual que todos e todas. Hai que respetarlos. Entra en la dinámica de votos a favor desta moción. Así es aprobado. No, doña María, esto, pero esto debate político. Votos, preguntó a mí. Abstencións, en contra. Expediente 2203, no punto de negar la propuesta de artiga na campaña de dos precariedades. Sí. Vou evitar a lectura da moción, vou dar unha serie de datos para, digamos, procesar e resultar o argumentario da moción. Entón, un pouco vinculado con a campaña de los sindicatos nacionalistas da CIGA a prol contra a precariedade e a prol do traballo digno. Entón, bueno, unha serie de cuestións que quero reseñar, bueno, decir que con esta última reforma laboral a Administración avanzada nos últimos meses e un programa de reformas vinculado tamén ao subsidio de desemprego, a atención e implantación de un plan interior de pensións. En todo caso, son medidas claramente lesivas e regresivas para a clase traballadora e a maioría sociais, están feitas para satisfacer gente da Unión Europea e recibimos os fondos europeos que están a hipotecar o noso futuro. É a constitución do plan de axudos dos novos recortes de dereitos que se suman aos aprobados no seu día polo PP que seguen vigentes porque este goberno non os derrogou. Si vamos un exemplo de todo isto, pois é o último quinto acordo de emprego e negociación colectiva que foi amparado polas centrais sindicais estatais maioritarias. O goberno de Rueda e anteriormente o goberno de Fixó comparte estas políticas como as de reforma da dependencia económica e política de Galicia do sistema español, negando un desenvolvemento galego propio para frear o aumento do empobrecemento das clases populares, o imparable avenientamento da poboación, a desertificación social e industrial de moitas comarcas e a continua migración por falta de emprego.
urxe, desde logo así o recorren tamén o acordo da moción, un plan galego de recuperación económica e estabilización de acción de emprego digno e servicios públicos no noso país. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores de actividade, tanto no ámbito privado como nas diferentes administracións de empresas públicas. E vou me referir, no tempo que me queda, unha serie de datos que eu creo que tamén muchísimo por esta campaña internacionalista. Desde a aprobación da reforma laboral de 2021, medra a contratación de fixos discontinuos e continúa medrando a de tempo parcial. A de fixos discontinuos medra un 125%, pasa de 14.000 fixos discontinuos no 21 a 33.000 no ano 23. E os contratos a tempo parcial do 82.000 a 113.000, un 37%. Esta contratación de fixos discontinuos sustituye a aqueles contratos anteriores de obra. É serio. Aumentan o 20,70% dos expedimentos e baixan as limitacións preferidas, unha media dun casi un 35%. Os expedimentos pasan no 2021, son conto do Ministerio de Traballo, casi 20.000 expedimentos da zona de 1903 a 24.027 no ano 22. 21. E a indemnización media baixa de 10.000 a 68 euros a 6.500 no 2022. A non de regulación da reforma laboral de 2012, xunto ca precarización da contratación facilitada pola reforma laboral de 2021, permite que os empresarios despidan máis e máis barato. Tanto, vamos, as reformas a peor, respecto ao dereito a esta hora. Avance do expedimento libre gratuito. A última reforma laboral dos expedimentos por non superar o período de prova multiplicados por 2,5 veces superiores anteriores da reforma. O medio da contratación indefinida castiga unha vez máis as mulleres. 70,6% dos homes asalariados en Galicia disponen dun contrato indefinido. No caso das mulleres, este porcentaxe acada o 45,30%. Son datos da Seguridade Social, non os está inventando el bloco ni la TICA, son datos públicos. O 30,60% das persoas asalariadas tuveron ingresos inferiores ao SMI. As sucesivas reformas laborais e de negociación colectiva fan aumentar a parcialidade no emprego e os baixos salarios. Unha de cada 3 traballadoras tiveron ingresos inferiores ao SMI. E vou rematando, porque me rematan aos 5 minutos, simplemente facer unha reflexión referida justamente ao que fai o presidente das PAI, onde os quere acabar co SMI ou quere tamén derrogar a prestación por desemprego e con esas políticas da dereita e que pode reprendar os gobernos do Estado en mal camiño. Continúo na segunda. Gracias. Salito peixe para o produto, porque aí está a xeración socialista. Salvo por peixe. Preocuparía que non xera, por que xera na moción en clase. Con respecto á moción, o argumentario é o mesmo que fixemos coa moción anterior, o grupo de goberno o Consello, tanto non vou a repetir. E con relación á moción, pois, pero ben, non vamos a entrar generalista. Porque si, teño unha dúbida. Xa que vostedes que non esta moción, están todos os días máis ao tanto destas cousas, teñan ese pode ser que non estar. Cando se requieren aprovechar as horas a 35 ou a 32 horas a semana. O estado de reunir as 40 ou tamén se reduce. E é unha dúbida que tiene de que resolver para contestar na opción de que lo están faltadas. Los dos preguntas. Sí,
moi parecido que dixo Ramón neste caso. Entendemos que, bueno, entendo, moi ben, xa, posso explicar. Estamos continuamente escoitando, tanto dende a ministra de Traballo e vicepresidenta da segunda ministra de CIGA, esta reducción da xornada laboral. Eu, particularmente, como persoa progresista, creo na reducción da xornada laboral, pero, bueno, hai que, digamos, puntualizar, matizar en que casos e como se aplica, evidentemente, porque non é mesmo un traballo de campo que un traballo de oficina, que, bueno, un poquinho en que casos é posible, plausible. Gracias. Muy gracias. Sí, gracias, señor alcalde, por a palabra e boa tarde. A ver, esta moción que hoxe fai súa o BNG, porque é unha pouco conocida, unha proposta que veñen de cambio vou constatar. É moi complexa para traer ao Concello e debatida pois, en 3 minutos máis outros 3 que teremos unha segunda ronda de vídeo. Pero por divulgar un pouco o que é a exposición de motivos, das razóns que se me plantexan, fagan vostedes aquí, bueno, primeiro, benvidos ao mundo real, para a reforma do 2021, a reforma laboral, xa dixemos que tras esta reforma se escondían unha serie de perxudicar laboralmente a cidadanía española. Falan vostedes aquí na súa exposición de motivos, que nada ten que ver logo cos acordes, pero falan vostedes dun estrangulento dos períodos de proba como modalidade de contratación. Teñen toda a razón do mundo. No Concello de Barbadas, que sabe perfectamente o que é utilizar un pense en período de proba nunha contratación sin indemnización, en verdade, se debe goberno a docente do Obradoiro do Emprego do ano pasado, por un erro seu na Constitución da base. Eso é despedimentos en período de proba sin indemnización. Falan vostedes, como non, de un uso reiterado, reforzase o papel das ETT. Señor Xarín, cando vostede era concelleiro de Política Social, que é o que fixo? Tirou dunha contratación dunha ETT, o que é máis grave, nunha administración pública. E ainda moito máis grave para un servicio como é o SAP, cando teñen que ser, por normativa, empresas prestadoras de servicios sociosanitarios. Certo ou non? Foi vostede o primeiro na provincia de Ourense en utilizar unha ETT na administración local. Agora, claro, veñen non sei aquí encubrindo toda esta serie de transferencias que pretenden, nin máis nin menos que todas as transferencias a nivel de traballo, formación e prestación. Pondo implícito a Caixa Única da Seguridade Social. Hai sentenzas de tribunal neste senso, onde a Comunidade Autónoma de Cataluña, o País Vasco, no seu momento, pretenderon algo similar. Cataluña e o País Vasco tampouco teñen esta serie de competencias transferidas, porque se pon en risco a unidade social dos cidadáns de España e a Caixa Única. Entende? Ese é o motivo. Bueno, falan de plan galega de recuperación económica, punto 1 e 2, outra vez, usted, a reivindicación, mire, non minto, non minto. Ano 2006, gobernaba o bipartito en Galicia, Correo galego. Lo mismo que ustedes nos digan por aquí, lo mismo, poden non contrastar o técnico equipo se alguén quer esta copia desta noticia. Plan galego de recuperación económica, transferencia das prestacións, da formación para o emprego. Quen gobernaba a Xunta de Galicia por aquel entón? Dito, Partido Socialista BNG, quen gobernaba por aquel entón, ano 2006? Penso que de 2004 a 2011, gobernou o señor Zapatero no goberno socialista. Certo ou non? Que fixeron vostedes? O mesmo que fan agora, é salimos á rúa, berramos moito nas plazas de Galicia, e logo chegamos a Madrid, vestimos a capa e as vestimentas dun pobreza da Constitución de Galicia, e non podemos nada. Mire, que lles dou? Os galegos e as galegas deciden nesta terra que millón para eles, en políticas sociais, en políticas de emprego, é decidir un pouco, entendeu? Esa foi a súa decisión. Entonces, é unha realidade. Logo, na segunda intervención, entraremos nesto que falan vostedes aquí da reducción da xornada. Estaremos máis ou menos de acordo, pero logo que vou dar unha serie de criterios que vamos a utilizar para o noso.
Hay que decir en primer lugar, España crea máis emprego fixo que nunca. Sempre certos algúns dos datos estatísticos que vostede necesita, España crea máis emprego fixo. Que o paro está en índice visto desde o ano 2000. Este é o primeiro acordo. Destacar que o primeiro acordo de máis de 40 anos que cambia a tendencia da pérdida de dereitos laborais. Esta normativa é unha normativa que tumba a normativa do 2012, pero o objetivo de generalizar os contratos indefinidos e limitar os temporais e devolver aos traballadores e traballadoras un poder de negociación perdido antes da lei. Os datos de paro actuais se acercan un nivel mismo que anteriormente. España nunca creou emprego tan rápido vai a pesar dun entorno económico que se chama de ambiguos. Unha guerra en Europa, outra no Mediterráneo, e coa proposta do sector europeo de tal. A España está nun crecemento económico estancado, porque as economías de solo países grandes da Europa. Un país que máis medra económicamente, por tanto, que máis e é normal creamos un de cada 3 novos postos de traballo no mundo. No 2011, isto entenda o particular tamén, no 2011 a porcentaxe de indefinidos suponía de contratos indefinidos a 30 suponía apenas o 8% dos contratos frente ao 92% dos temporais. En novembro de 2022, a porcentaxe de indefinidos, contratos indefinidos subirá ao 42% do total de contratos asinados. De cada 3 contratos asinados foi indefinido, mientras que a media anual de 1985 non se orixinan anteriormente. E o ano de maior porcentaxe foi o ano 2007. Só o bo pero. Por lo tanto, os efectos positivos da reforma laboral son claras. Aumentou a estabilidade e a calidade do emprego. Temos un número de contratos, dos derechos, das condicións de vida do emprego, da participación, disminuiu o desemprego, a precariedade, a desigualdade e os niveis de pobreza xerados polas anteriores. É con diferencia a reforma que ten tido mellores resultados. A reforma laboral, elevando o peso do emprego estable, dando a moitos colectivos formacionais e ramas de actividade que tiñan os complexos máis precarios. Indefinidos aumentaron un 15%, reduciuse a tasa de temporalidade case 8 puntos. Destinados un de cada 3 contratos indefinidos, mientras que a final antes era 8 puntos. A tasa media de temporalidade é do 23,8%, mínimo desde o ano 2005. Os contratos a tempo parcial dependeron igual que os contratos ejecutados da vida. A reforma do ano 2021, ademais de mellorar a calidade do emprego, aportou outras solucións para evitar os impulsos. Respóndelle ao seu voceiro. Sí. Ben, vou continuar un pouco a miña intervención, facer unha reflexión dun compañeiro e que en algún momento vou continuar a miña intervención, gracias. Unha valoración dun compañeiro que faría miñas hoxe como portavoz do BNG hoxe defendendo esta moción do Sindicato Nacionalista FIGA, non? Unha reflexión que ven a decir que as condicións de vida a nivel salarial e a nivel económico dos traballadores neste país distan moito que desexar, que serían aplaudibles, serían plausibles aquelas que permitiran que unha persoa, un traballador, aparte de manter a súa familia, chegase ao fin do ano con un remanente de 4, 5, 7, 8, 10.000 euros, dicir, oye, pues mira, correi tanto a cabo do mes, a cabo do ano, e teño unha entrada para un coche, para un piso. Eso sería vivir con dignidade un traballador deste país. Hoxe, eso, en este país, hai muitísimos anos, eso non sucede, e desde as últimas crisis económicas, resulta difícil para calquer traballador asalariado deste país chegar a 15 ou a 20 de mes. Por eso hai esses máis de 700.000 galegos e galegas en risco de exclusión social. Entón, contra eso e contra o hai que loitar. E onde hai que pôr por riba da mesa sistemas que permitan que a xente poda vivir con dignidade. Non que non chegue a ese tipo de aforzo que dicía o meu compañeiro, pero que en todo caso eu creo que ese deberá ser o camiño. Está, desde logo, moi longe de suceder. Algún dato máis para rematar, non quero simplemente falar de datos, falamos en alcalde, bueno, o Estado español é o campeón de Europa en ese emprego, duplica a Unión Europea, no 2021
O Estado español tiña un 13,20% e se ten un 11,90%. A Unión Europea un 6,40%. Multiplica por 2 as taxas da Unión Europea. Tanto somos campións, non é que estemos tan ben. Somos campións no país. Respecto a algumas das cuestións que comentaban os portavoces tanto do Partido Galego como do Partido Popular na comisión dos xoves, efectivamente, o salario habría que reducir a carga de horarios laborais, pero non Dios, o do traballador, con respecto ao acordo que falamos da rebaixa da jornada laboral. Evidentemente. E con respecto ao que decía o portavoz do Partido Popular, con respecto á reforma laboral que comentaba o SERTES, mire, non se cuestiona a prestación, o que se cuestiona é que con a reforma laboral se facilite o mesmo se fomente mediante mecanismo como o SERTES ou mecanismo red, que as empresas poden prescindir temporalmente de traballadores e, ademais, con cargo a cartos públicos, provocando, ademais, inestabilidade e precariedade das traballadoras, que pasan ao paro e do paro ao traballo cando a empresa o considera, deixando de cobrar os seus salarios e pasando a cobrar prestacións con cantidades máis baixas, e pagando-se con cartos de todas e todas, en lugar de que sea a empresa quen asuma este custo. E outra cuestión que se planteaba outro día é a necesidade de que o Goberno da Xunta asuma as competencias que recolle, e remato, o Estatuto de Autonomía referidas a función en materias de situación, gestión, traballo e emprego, e que sexa o Goberno galego quen goberne estas cuestións referidas a este tipo de cuestións tamén con a transferencia da xestión de prestación por desemprego. Gracias. Eu vamos a decir a reflexión para non perdernos nestas cousas macroeconómicas. Eu son obrero. Por conta allea, que levo 25 anos de obrero autónomo, pero obrero. Eu, xa digo, non independendo nin unha postura nin outra, pero non te penso, se eu teño un traballador comigo, ese traballador, pois, a mí tal o meu día en 120, 30 euros do día. Se lle reducimos a xornada, e vou facer un traballo a vostede, xa. E lle cobro o mesmo. A mellor vostede buscaba se outra persoa cobrara menos, que cobrara menos. Eu que lle cobre os mesmos 130 euros para que traballe 6 horas, e non vai a recoller a ferramenta marchada, porque eu tiña que lle pagar o mesmo, tiña que cobrar máis a vostede, porque se o Estado non me cobra menos, ten que botar ese traballador e quedarnos a traballar. Porque non vou conseguir que os clientes me paguen o que eu teño que pagar. Digo, son casos prácticos, da vida práctica, que quedan fora destas cousas macro, entende? Simplemente para facer unha reflexión. Que é a vida real, do que é, ou a veces, no que creemos en esas cousas. Eu apoio, pero con matices. Porque todos temos que fazer autocrítica. Os empresarios que están moito diñeiro e non invirten na empresa, e deberían reinvertir no traballador, que é o que xenera riqueza para esa empresa, con traballadores que fan que a empresa merde. Eso sí que é política social e económica e de esquerdas. E despois tamén, toda a parte dos traballadores tamén hai que fazer autocrítica moitas veces, porque a xente que está traballando está valendo de certos dereitos que existen para non traballar. Entón, por exemplo, da realidade que nós vemos todos os días que tamén temos que poñer aquí sobre a mesa, non quando estamos a traballar, pero non estamos falando con Congreso dos Diputados. Trae unha moción que foi para a Xunta de Galicia, hai que poñer os pés na terra, nada todo iso, sobre esta forma. Gracias a usted. Sí, gracias novamente. A ver, unha cousa que coincidir con usted, señor Xavier, España non está preparada para analizar o tema da industria de jornada. Nós sí que somos favorables a ele. De feito, é o camiño que non ten, logo, máis que se vai acabar esas 32 horas.
Pero España non está preparada. Somos o país da Unión Europea con máis desemprego, un 14-15% de taxa de paro prácticamente a nivel estructural nos últimos 30 anos. E outra asignatura pendente é a productividade. Falo de productividade, falo de inversión en tecnoloxía e fomento no traballo. Non estou falando de traballar menos, estou falando de máis productividade. Mire, non é o mesmo un traballador agrario en Suíza, utiliza un tractor máis enfermo, de 500 cabalos, como un traballador do Oriente da República, como miraba aí o señor Rei, da República Democrática do Congo, ali na liña entre Ruanda e Burundi. Utiliza un boi flaco. Quen é máis traballador? Pois probablemente este traballador agrario do Congo con o traballador suízo. Vale. Pero quen é máis productivo? Un traballador suízo. Bueno. Pois ese é o tema que nos trae en cuanto á reducción da xornada. E por contestar, señor alcalde, porque usted utiliza o remate das intervencións de todos os grupos para falsear información. Falaba sobre a plaza de médico de cabeza de vaca. Usted porque a representación contractual é estranxeiro. Ten idea directa que as delegacións de goberno. Non sei se sabe que se poden traer estranxeiros cando hai carencia de facultativos ou de outro tipo de ocupacións a través das oficinas de emprego. Hai uns informes, unhas certificacións que se realizan nos servicios públicos de emprego autonómicos, preceptivos e vinculantes, que exixe a subdelegación do goberno para traer a xente de fora e facerle un contrato. É a empresa ou a entidade a que ten que dar esa formación en galego, ese terra. Vale, entón, enténdese primeiro, antes de verter mentiras, porque fai, sería utiliza o remate das intervencións de todos os grupos para falsear, e nos quedamos ca boca calada. Non, señor, eu penso, desde o meu punto, desde o meu papel, de representante do Partido Popular, utilizar calquera outra intervención para decir que falsea a La reforma laboral do 2021, como dixen antes, además de mellorar a calidade do emprego, para evitar despidos e mellorar as condicións laborais das persoas, ademais de manter a salarial. A reforma xa mellora as condicións de muitas persoas traballadoras. Das empresas, por exemplo, multiservicio, que podían situarse entre 1.000 euros e 7.000 euros máis. Que parte, é certo, que parte do emprego indefinido sexa de precariedade, non ten tanto que ver con o suposto de esta regulación, está en o propio carácter estacional propio de determinados sectores de actividades. Temos que determinar o destino, digamos que tamén. Este goberno vai presentar unha serie de modificacións de emendas de coche, en punto 2, eliminar a palabra derogación por leo clasificar. Demandar do goberno español a continuación da reforma laboral de 2021 para o incremento da estabilidade e a mellora das condicións de traballo. E a nova legislación laboral e social que contén. Reitero, quedaría solicitar unha carta igual do goberno español a continuación da reforma laboral do 2021 para o incremento da estabilidade e a mellora das condicións de traballo, a aprobación dunha nova legislación laboral e social e a nova lei. A partir de 2010, las 35 horas, eso eliminar las 35 horas para avanzar la aplicación das jornadas de 4 días, a 32 horas a semana, xa que os avances tecnolóxicos os cambios na organización do traballo necesita que eso eliminar. De 2025, como 2025, ese nexo.
Una lei de nova. A partir de 35, a partir de aí eliminamos o líder. 35. Bom, para avanzar na aplicación da xornada de 4 días a 32 horas a semana, xa nos podemos ter os que estamos na organización do traballo previsto este celo para chegar a máis riquezas sociais. No caso, quitaron a aprobación inmediata do novo decreto. E a partir de aí, a partir do 19 de dezembro, eso dá a fai referencia ás transferencias en vivo. Último parágrafo. Porque vai a ti mesmo reclamar o goberno galega español un acordo para contemplar as transferencias, eso eliminado. É certo que dixo o ministro do Partido Popular, e así. Caixas únicas, mais entende. No tiene el último minuto Sí, por favor. de Gloria. Sí. De Gloria non, pero bueno, neste me dá tempo no último minuto. Vou ser o máis breve posible. Para todo respecto ao que dice o Partido Popular, sigue obsesionado co tema das CTT, de que este concelleiro actuou. Este concelleiro xa expliquou no seu día, actuou amparado un referendo de técnico desta casa que aconsellaba en ese sentido. Estuve mal asesorado, allá cuidado. E repetiría, xa digo, e volvería a repetir ese tipo de actuación sempre cando servisen para estar ao lado da xente grandes dependencias que non intervisen neste servicio. Sigo. Con respecto ao que fala da protección dos caladiños e dos cofrades do noso diputado en Cortes, xa lle gustaría, os diputados que ten vostedes nos diputados traballar só, lle digo metade do que traballan nos diputados da Coruña e que leva iniciativas de todas as comarcas e de todo este país, que é bom neste país. Vostedes sí que son como aqueles cadelos que puñan os coches nos anos 70, aqueles que facían de cabeza por nada. Eses son vostedes, e non sei nada que me deron bien. Eses son vostedes. E remato respecto ás tremendas do PSOE, a iniciativa é unha iniciativa do Sindicato Nacionalista da Figa. De feito, sei que gustaría se estivera aquí alguén da Figa e non que foste portavoz do BNG que defender esta iniciativa do sindicato. Tanto, chego mellor que a mesma se deu, pero non tanto que Gracias a usted. Tanto por los aportes. Yo. Otra. Sí. Es que estoy dentro de esto buscando, de llegar a la ciudad, de llegar a dólares, Centrada sobre todo en o estado de higiene na que se encontra moitas de as rúas, baixo portais, e o roero en xeral da Valencia e tamén de todo porque o seu estado simplemente é lamentable. No ano 2015 houve un teórico compromiso coa veciñanza da Solerna para baldear e desinfectar esa urbanización, e na que houve que solicitaron que estes traballos de limpeza se levaran a cabo en outras ruas da parroquia, nunca se chegou a efectivizar. Desde este grupo político que pensamos en varias ocasións que se escoitaran estas peticións e que se debera efectuar un lavado de cara daqueles lugares que precisaran, con actuacións que se deberan efectuar coa periodicidade debida para a limpeza de coro viario. Pero isto nunca se levou adiante por distintas razóns. Ben, estamos unha vez máis ao Concello de Barbadás, que, bueno, que si ten a ver, pois consulte algunha ordenanza como a Coruña, que regula o que é a limpeza do rueiro en cuanto á recollida de excrementos de mascotas ou dos ouriños. De feito, nesta regulación pois contempla a obrigatoriedade de limpar os ouriños dos galegos na vía pública nos espazos privativos do uso público e danos algúns exemplos como a utilización dunha botella de agua misturada con zumo de limón, bicarbonato de sodio, mesmo limpas plásticos que se poden comercializar para limpalos.
Mientras estamos nunha época como a de este de inverno, que chove a botío, bueno, pues non hai moito problema, pero en cuanto chega a época de seca, pues descubrimos, aparte de causar mal cheiro, que son marcas. Bueno, en definitiva, bueno, tamén podemos pôr como exemplo o de Andorra, que aí sí que hai un registro de todas as mascotas e dos seus propietarios, entonces, en cuanto hai un excremento que non está recollido, pues levase a analizar e a través do ADN, pues sabese de quen é esa mascota, vale? Porque esa sanción correspondente. Polo mismo, pues, o BNG ven a solicitar os seguintes acordos do Pleno. O Concello de Barbanás realiza xestións burocráticas pertinentes para modificar o artigo 33 da Ordenanza de Convivencia Cidadá, ao que incluirá un apartado técnico da seguinte modo. Toda persoa que pasee con cadelos por a vía pública ou espazos privativos do seu público adoptará as medidas precisas para que estos non ensucen coas súas deposicións ou omisións. A tal efecto, deberá levar unha botella de agua para minimizar o impacto das emisións que deberá botarse sobre a emisión xusto despois de producirse. 2. O Concello de Barbanás fará tamén as accións oportunas para incluir un apartado que, no artigo 36 da ordenanza reseñada no artigo anterior, que regula as infraccións e que diría non limpar con agua ou con spray acarigos ou brillos dos cans na vía pública, que conlevaría as sancións oportunas. Non 3. O Concello de Barbanás porá en marcha unha campaña informativa entre a veciñanza para denunciar os cambios de ordenanza e convivencia cidadá e de súa rectificación. E 4. O Concello de Barbanás efectuará unha limpeza caída, valerá de desinfeccións, se fose o caso, daquelas virarrúas e baixoportais que máis se precisen coa periodicidade que se entenda para a mellora do seu decoro, debendo comezar pola avenida de Celanova sen excepcer nunca o lugar. Vale, e tamén ten que insistir que as persoas que as mascotas deben ir atadas, non podemos levar o can sempre solto coa excusa de non fai nada, vale, pero os cans que non fai nada a veces morden que non sabemos por qué. Os cans que non fai nada moitas veces poñen as patas en riba e a roupa te la que cambiar directamente. Os cans que non fai nada poñen o morro e o seu olfato na cara dun neno ou dunha persoa se faña grande e non despois se xuntan. Entón, lembrei a veciñanza, os cans deben ir atados. Lembrar tamén que o foco non o podemos pôr na mascota, sino nas falta de conductas típicas por parte de algún ou de alguna propietaria de mascotas. La conducta incívica, nunca na mascotas. As mascotas non teñen culpa. E máis, se son propietaria dunha mascota, tiven mascota e unha máximo respeto. Bueno, varios confios. Porque é un taller de historia, pero ahora vas a escuchar que vexo por aquí en 2015 fueron de algo compromiso de veciñanza de Fraina. Este concelleiro era funcionario pois sempre probou completamente aí vamos completamente os pueblos de recibir os tales. Eu vou que deixar de facer o cambio de comunicables. Ben, eso non é óbice para que volve a nomear aquí o tema de vídeo sempre que hai parece que vídeos a fotos de son particulares que en un momento que tienen examinar particulares e por o a veces particulares e aí a nosa particulares Concellos como a Coruña que ten tomado carta no sonda ou ainda precisamente de animais de compañía. Volvo a repetir cando este concelleiro de Fala era funcionario que en xaneiro de 2016 foi aprobada unha ordenanza precisamente que posto susceptible de actualización, susceptible de mellora e incluso supone que Vitoria xa lle dirá e vale máis a caído modificar esta ordenanza que temos vixente de xaneiro de 2016 concretamente ordenanza de animais domésticos que se fai en autoridade que foi elaborado por ese servidor daquela e non se contemplou se día calquera de nos podemos aportar modificación dese
Sí que me parece, por exemplo, sensibilización e información de propiedade e que un problema é unha mascota, xa o sabemos todos, somos propietarios. E é un problema casi endémico, un problema endémico de concienciación e sensibilización. Moitas propietarias e propietarios aproveitan o horario para, digamos, dispensarse desas obrigas, como ben dixo Nuria, que hai que levar os atados, que hai que recoller hai que limpar os ourillos, pero bueno, por unha cuestión de ética veciñal. Pero non sucede, e isto sí que había que sensibilizar, evidentemente, non temos capacidade de ter un policía detrás de cada can e propietario que hai, pero sí que sensibilizando, ese creo que o camiño sí. Sí, ya. Boas tardes a todos, boas tardes ao público. Bueno, en primeiro lugar, decir que estamos totalmente de acordo cos compañeros do BNG e con moitos dos veciños e veciñas de Barbadás, que dicen e opinan o mesmo. E o único que lles preocupa a este grupo de goberno é salir na noticia. Tanto en medios como en redes sociales. Fan o cambio dunha plaqueta na rúa e xa están sacando a foto na prensa. Señores do grupo de goberno, a cidadanía non é parva. Danse perfectamente conta de como son vostedes, que só quieren la fotito. Pero realmente os problemas da cidadanía non os arranxan. É degradante ver como se atopan as rúas de todos os povos e tamén as analizar. A parte dos enormes buracos que hai nelas, nas rúas de concello, medei nas súas rúas e nunca viu tan mal estado, en especial as rúas de Berlán. Dito por moitos dos seus veciños tamén. Na vida viron as rúas tan derramadas. Pero a parte dos buracos, é o mal cuidadas e sucias que están. Tamén chegas de excrementos. Isto último non é culpa do goberno, tamén lo vamos a ver. A cidadanía ten que concienciarse. Hai que facer campañas sensibilizadoras neste tema. E isto si é cousa do grupo de goberno de Barbadás. Incrementar as sancións se é preciso. O Partido Popular de Barbadás deixou un parque para os cans e os seus terreos para ubicalo e teníamos tamén mirados os xoguetes e os accesorios para instalar. Non chegamos a colocar porque en 2015, a pesar de gañar as eleccións, non pudéramos gobernar debido ao pacto entre o Partido Socialista e o PNV. E, dende logo, o Parque dos Cans, como o resto das cousas, o mantenimento é bastante precario. Que o Parque dos Cans este en bo estado é cuidado. Eso si é cousa de Concello. Que nos dispensadores de bolsas se atopen neles a concha. Eso tamén é cousa de Concello. E que as fontes estén activas para que os donos dos cans poidan beber auga tamén é cousa de Concello. E, sobre todo, na limpieza, a caída, baldeada e desinfección das rúas, tamén é cousa de Concello. Con lo cual, por todo isto, estamos de acordo con esta noticia. Muchas gracias, boas tardes a todos e a todos. Vou seguir a... Intento que a acción os excrementos xa se recollen nos nosos ordenanzas. Dicir que a ordenanza de convivencia cidadá xa ten bastantes anos, é antiga, era unha ordenanza un desastre na que inclúe tanto o abandono de vehículos, os excrementos de animais, as molestias por ruídos, a licencias, a convivencia cidadá, o ornato público, a limpeza de espacio público e o tratamento de residuos. Foi este goberno, foi o goberno de coalición que se negaba e negar que en 4 de xaneiro de 2016 trouxe ao pleno unha ordenanza que foi aprobada, entendo, pero que foi por unanimidade, unha ordenanza de animais domésticos e salvaxes en cautividade. E nesa ordenanza, pois penso que é máis acaído introducir estas modificacións que propón o Bloque Nacionalista Galego respecto aos misións de animales e a limpieza de emisións. Cada excremento xa lle digo que o recolle en ambas as dúas ordenanzas. Entonces, non sei se consideran que incluamos, que engadamos
Despois do artículo 3H da ordenanza de 2016 esta modificación. Entendo que a máis que ha caído introducila aquí. E despois no que se refire á infracción, pois sería incluíla no 46 cambiar sería introducir unha letra máis na ordenanza de 2016. En todo caso, estamos de acordo coa filosofía da moción. Non temos ningún problema, pero consideramos que é máis congruente en modificar a segunda ordenanza de 2016. Respecto do baldeo do que falan, evidentemente realízanse por parte da empresa adxudicataria seco baldeos selectivos en moitos lugares da Vila da Valenzá, porque, como ben saben vostedes, o baldeo non inclui os povos, porque así o estipulaba a licitación que nos seus días sacou cando gobernaba o Partido Popular, e non inclui os povos nin en limpeza viaria, nin en baldeo de ruas. Entonces, eso é unha licitación, unha adxudicación, cunhas cuantías económicas e cunhas condicións que o goberno non pode modificar. Respecto da campaña de concienciación para propiciar que as persoas propietarias de máis domésticos de súa función que deben morir ou esperar de moitos moita xente de Valentá só leva 30 anos que por pioneiros, pero evidentemente non é algo que este generalizado nin no rural nin na Valentá. Entón, estamos efectivamente de acordo en facer esta cara de levar a cabo esta campaña de sensibilización. Hai que ter en conta os efectivos da policía local que hai vai ser. Sí, aceptamos esa proposta que vostede planteaba, pero que se inclúan as dúas ordenanzas. Buenas primas. Vale. Vale, con respecto ao tema da limpieza das montañas, declarar que la acordo no 2015 hai que entrar por unha galaxia, pero como ustedes decían, isto non pode ser excusa para que se deixe de facer, habrá que buscar outra maneira para proceder a limpieza do goberno. Respecto ao tema das redes sociais, evidentemente cada unha das súas redes sociais hai o que quere, pero reconhecerame que hai sistemáticamente a utilización de institucións do goberno para sacar a foto e andar por tempo intentando a veces o que hai, outras veces o que gustaría que fosse. Vale. A ordenanza actualizada, nós o que pedimos son modificacións. Son tempo modificar, incluir, recursos así, a parte de formación, nada máis. Despois, efectivamente, hai que facer campañas sensibilizadoras, pero ir un pouquinho máis alá. É dicir, trátase de actuar contra as conductas incívicas de quen as ten, os que fan ver no abono que non pode seguir o exemplo. Pero por que non ten estas conductas incívicas? Pois hai que actuar sobre eles, e aí hai que actualizar a ordenanza e incidir, a veces cunha campaña positiva, a veces cunha administración verbal, ou a veces a proceder, pois, obligar multas mínimas e ir crecendo a medida que se vayan sucedendo. Efectivamente, as modificacións, como ustedes señalaban, deben ser sobre todo organismos, porque sobre os experimentos pues, xa estaban reguladas. Nada máis para a verdade. Vida real. Todo o mundo sabe como ten que levar os canos. Para fazer unha campaña sensible, todo o mundo sabe. E xente non pode buscarla como provocarse. Nadie nada. Pasan ao lado da persoa, pagan con ele, a ver que tal está, non sei que non sei, pero o cambio non divina. Temos que fazer autocrítica porque nós mesmos somos os que tiñamos que empezar. A xente, todos os cidadáns, non facen espírito. Daniel. Nada, simplemente eso, que como dicen, evidentemente, máis se caído modificar a ordenanza de tenencia de animais. Por a miña parte, bueno, creo que vamos a aceptar a emenda, como é? Sí, nas dúas orden. Eu, sinceramente, como xa explicou a conselleira Victoria Morenza, a utiliza de categoría de normas, o sea, si meterle algo máis, así non vai ser necesario. Si temos unha ordenanza específica de animais, que non é eso, unha ordenanza de animais,
aquí atrás, con dúas, para simplificar. Nos estamos de acuerdo en que se modifique, quizás, como dice el compañero Daniel Rey, pues la ordenanza específica donde se dice los casos, bueno, no sé cuánto estaría. Y eso sí, eso sabemos todos que se lo entienden, pero toda la vida que vengan, y hay que estar concienciados, e incluso xa a policía local, pues no momento, cuando se meten os campos de primeiro, se ven que multan a unha persona que o seu carro acaba de ficar na calle e o seu non anuncia un policía local grita e a xente o ve e se corre a un sería tamén un bo exemplo. Porque por desgracia somos así. Hasta que nos pongan a cartera non nos perdamos. E nada, pedirle ao Concello planes de sensibilización e a limpieza da tendencia. Nada máis. Respecto da dotación de bolsas para peleas para os CAN que se chaman, evidentemente recóñense máis ou menos 2 veces por semana. Sempre hai bolsas nas papeleras. E en caso de que non as haxa, que hai alguén, persoas descoñecidas que as sustraen. Claro, eso xa non depende do Concello. Vamos a poñer aos policías a vigilar os CAN, 6 ou 7 os CAN que hai. Respecto dos elementos de xogo que iban poñer en 2015, pues sabes, xa puxemos nós e paro de 19 para e hai unha gran afluencia de persoas que veñen de Ourense aquí porque hai elementos de xogo moi interesantes pos animais para entrenamento. E respecto das multas da Policía Local sería fantástico que a Policía Local fixera esa labor de impoñer multas a unha persoa que non recolle os excrementos do seu animal, pero hai que pillarlo infragante, saben vostedes, entonces é complexo. Evidentemente, non van a estar controlando esas cousas que sí que controlan, pero cuando ven a un policía, un dono dun animal, evidentemente vai en os excrementos. Pero bueno, oxalá se fixera multas exemplares para as persoas que día tras día non recollen e ademais sábese de zona, de persoas, pero é complicado pillalos infragante. En todo caso, bueno, se o BNG di que non acepta a emenda de solo modificar a ordenanza do 2016, pois traeremos as dúas ordenanzas, bueno, para dilatación no tempo que todo isto vai propoñer, claro, porque ben saben vostedes que as modificacións das ordenanzas venen a pleno, teñen que estar expostas, e tal, pero bueno, igual, nós non temos ningún problema en actualizar, filar as ordenanzas. Grazas. Nos sí que aceptamos o que ustedes proponen, pero que sexan nas dúas ordenanzas que hai agora mesmo en vigor, nas que saibamos de todas as servicios, non hai ninguna adecuada, entón nas dúas ordenanzas. Sí, digo que diela, o que dimos que desmodificar las ruas. Pero en ese contexto. Sí. Modificando, que é un punto que queda un pouco e despois, con respecto ao control, non é só o tema policial, é sino o tema de agora. E como que va un designo de todos os plans que hai, tenemos que evadirme. Resolvemos esta investigación de modificador ante un poco de tempo e, sin padrón, eu sí chamo a atención a eu sí que pido que ganen os seus actividades. As consultacións levan de unhas contas, pero sí o pido, vale? En moitas veces teño saído, porque teño pillado a xente que desaire os experimentos e saído de renta. E ganan me ganan, a vez me teño un sobre que saben un montón das. Pero bueno, non sei ganamos, vale? Entón, a xente en xeral non, pero en particular sí que pasa. Hay santos, se diga hay santos, es que debería haber en dos infractores en las infractoras. Se dice una posibilidad de cada caña y de musicar. Ese ocurre la posibilidad. Campañas de sensibilización que se los educas, las que ponía ni de esa huella, aporte
cara dela unha que agora é outra sensibilización que está na cartelería acordada de obras eso o que se falaba da de hoxe o que se dixo porque había unha falta de impermeabilización que corresponde a aos veciños e veciñas. Entón, a raíz de que precisamente esos vecinos se queixaron que entraba auga iso eran os locais, iso se debe facer. De verdad que é o mellor arbitrar algún outro sistema. Medidas similares, non sei se vai o problema. E bueno, por un lado, estamos falando que os cárceres as frentes, as deposición, a posibilidad, pero por un lado, alguén dice, non ainda acaba de decir, o goberno, os que os cambian. Entón, bueno, alguén, a Ingrato, o concelleiro dixo algo que vai a que ligo o goberno cando instalou os que os cambian, non sei se é claro. Cando se falou de onde depositar as compresas en produtos menstruais. É iso. Ben. Dicirlle sempre, non é anterior. Ben, yo deste mes, ás 19 horas, no Celta haberá un laboratorio de saúde. Se chama Prato Saudable e moi equilibrado. Non que colaborou co Concello no anterior, na que charla sobre nutrición en la que tenemos la primera que se dio sobre nutrición, no, Filomena. No, las cosas organizadas por el Concello de los nutricionistas. No, pero están de ello, él me entra en la social como que no les interesa. Votos a favor da moción. Pasamos a Para dar o año del ano 2022 a todas as municipais aprobadas este servicio. A día de hoxe, o señor alcalde ainda non presentou ao pleno unha actualización dos ingresos e gastos municipais. Non contar con orzamento aprobado na data actual dificulta e noutros casos impide o normal funcionamento do Concello de Barbadar, no tocante a prestación dos servizos municipais e as inversións que se poidan realizar para mellorar a vida cotidiana dos ciudadanos. Elo provoca que os servizos administrativos de intervención municipal se dediquen a crear expedientes de modificacións orçamentarias e reconhecementos extrajudiciais, asumindo unha carga de traballo adicional e habitual que non se produciría se o goberno local presentase un orzamento pleno para a súa aprobación en tempo e forma. A prórroga do orzamento desenvolvese no artigo 21 do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril, denominado Regulamento Sanitario. E segundo os dos primeiros puntos do citado artigo primeiro, se os inicia o servicio económico o servicio económico non trase en vigor o orzamento correspondente considerase automáticamente prorrogado o do anterior ata o límite global dos créditos iniciais como máximo. Punto segundo. En ningún caso terán singularmente a consideración de prorrogables as modificacións de crédito nin os créditos destinados a que deben concluir no exercicio anterior ou estean financiados con crédito ou outros ingresos específicos ou afectados que exclusivamente se han recibido do dito exercicio. Por tanto, non todos os créditos dos capítulos 1 e 4 son prorrogables, nin polo mero feito de tratarse de operación de capital, os capítulos 6 ou 9 teñen que considerarse non prorrogables por se. Se se dan as circunstancias claras no número 2 do precepto transcrito, non serán prorrogables nin uns nin outros, pero non dándose tantos uns como outros non son prorrogables, outros son prorrogables. Con o anterior exposto entendemos, primeiro, que todos aqueles créditos que figuran nos estados de gasto do orzamento, pagos relativos ás subvencións con asignación nominativa
que habilitaron a concesión directa das citadas subvencións no executivo perden os beneficios da nominatividade no orzamento prorrogado, de forma que xa non concorre o suposto da exención de fiscalización previa previsto no artigo 151 de a LGP e no caso de estar entre subvencións as que resulte de aplicación a LGC, a súa concesión a axuda tería que ampararse noutro dos supostos previstos no apartado 2 do artigo 22 da LGC, distinto no epígrafe A. En definitiva, as subvencións nominativas son un instrumento netamente orzamentario. Nacen e morren inmediatamente vinculadas ao orzamento, polo que non se poderán conceder se non foi aprobado, expira o 31 de decembro. Aínda que a circular 1/2019 de Unidade se refire a subvencións nominativas, os seus argumentos débese aplicar ao resto das subvencións, polo que a concesión de subvención mediante concorrencia competitiva supón a aplicación ou emprego dun crédito orzamentario aprobado especificamente dun exercicio concreto por unha cuantía máxima e que debe ser congruente para a clasificación funcional e económica do correspondente crédito, porque será tamén aplicable esa limitación cualitativas, cuantitativas e temporais dos créditos orzamentarios. Lembramos que a norma dice as facendas locais prorrogas que o exercicio orzamentario coincidirá co ano natural, a que as entidades locais elaborarán un orzamento xeral. O estado de gasto non se incluirá coa débeda especificación os créditos necesarios para o cumprimento das obrigas, as contas de resultados nas que se recollerán as estimacións dos distintos recursos económicos que se van a liquidar durante o exercicio. Así mesmo, a aprobación definitiva do orzamento xeral polo Pleno da Corporación deberá realizarse antes do 31 de decembro do ano anterior, o ano en que debe aplazarse. E a prórroga automática só comprende os créditos que se refiran ao funcionamento regular ou ordinario dos servizos públicos, é dicir, o núcleo indisponible ou esencial no orzamento. O Partido Popular de Barbadás lembra que os ingresos e gastos desde 2022 mudaron, surgiron outras necesidades para este ano 2024 e que xa non están a atender ou estánse a ver comprometidas moitas actuacións que deberán repetir de xeito normal a ano. En definitiva, o orzamento do Concello é a principal ferramenta desta administración e o que falla a súa prórroga é paralizar o Concello. Deixa moi pouca base de maniobra, mantéñese as partidas de gasto corrente e non hai capacidade para decidir sobre novos investimentos, ser para a parálisis económica e supón falta de compromiso absoluto cos veciños. Por todo o Partido Popular traslada ao Pleno sen este acordo. Instar o Grupo de Goberno a que presente o Pleno os orzamentos para o ano 2024 que garantan o funcionamento digno e aceitado do Concello de Barbadás. Non sei se me queda atendido. Simplemente que levamos características quitando o goberno, dando acordo, claro, o goberno está absolutamente para non integrar, pero en relación a la adquisición de un artículo 0 muy último párrafo del Partido Popular, celebrando que cambiaran de opinión. Igual, en definitiva, o orzamento dun concello é a principal ferramenta desta administración. É o que fai a súa prórroga é paralizar o concello. Deixa pouca marcha de manobra. Mantén as partidas de gasto corrente e non hai capacidade para decidir sobre os novos investimentos. Chega a parálisis económica que pon a falta de compromiso absoluto. Vostedes lembranse do 2015-2016 este concelleiro Ramón Padrón chega a votar a favor do aquel orzamento suponía 600.000 euros menos para os veciños nese ano. E vostedes votaron contra. Os que están sentados aí, polo menos 3, non sei se están aí. Por eso celebro, con este párrafo que ven aquí, que cambiasen de opinión. Porque aquelo sí que foi, ou hubiera sido, paralizar
económicamente e falta de compromiso político. Polo que pon aquí moi criticado desde esta bancada. Sentado non está en como alcalde. Bueno, está traballando en eso, sí, claro, ten unha evidencia que vai contratar eso, pero bien, está na agenda. Actualmente, pues, a Consellería de Goberno, por iso, presentaron as súas fontes. Pero vou tirar o goberno. Bueno, no Venegas concordamos ca exposición, non temos importa de que están do Partido Popular, e ele non trabaja en información, non hai expectativas. La posición la storia democrática, pues, para esto, pues, es una incapacidad política, una incapacidad política manifesta del espíritu de gobierno, de exercer os seus cometidos, que é o de gobernar. Dicir que acaban de presentar os conselleiros, a ver, sempre, non estuvo legal, sempre se presentaron os orzamentos en novembro de dezembro. Iso tamén o Partido Popular durante moitos anos. Vale, normalmente sempre se presentaron os orzamentos así, en novembro de dezembro. Pode suceder un pequeno adiamento os primeiros meses de ano, porque a veces hai temas de facturación, temas que politican, que en novembro de dezembro se saque todo e que a 1 de xaneiro ten un orzamento aprobado. Se tivera por acá, 2 meses, non 8, 10. O que nos preguntamos efectivamente, pois pode ser que nas prácticas copiemos das prácticas de goberno da democracia de Afganistán, como fan o Concello de Ourense, que tamén leva tamén para a sesión de paz. Habría que preguntarse se efectivamente pois a democracia de Afganistán pesa tanto máis só en Bangladesh, no caso de que se dirixan en ese tipo de cuestións. Vamos a pensar, o que van en Ourense, o que non ten, salir que aquí. Non sei. O penso que non hai efectivamente orzamentos, supón efectivamente prexuízos para a cidadanía. Non hai partidas de ingresos centralizadas. Descoñécese o que se recauda a nivel de tarifas, a nivel de públicos, descoñécese das distintas partidas dos orzamentos e dos distintos departamentos. Descoñécese cual é a partida de investimento, non é? A que se leva ano tras ano. Bueno, en definitiva, que dá a sensación que é un goberno, pois eso, anestesiado, un goberno que, efectivamente, o que está aí non é que perxudique a representación do orzamento só a democrática, perxudique que implica a destinanza do Concello que non ten uns servicios acaídos porque non ten un orzamento presentado entrado. Cando se aproba un orzamento, efectivamente, vai unha comisión informativa, vai un pleno, hai posibilidades de mutarlos por parte da oposición, de facer aprobacións, de facer emendas, de facer alegacións. Cando non orzamento é tirar co que hai, que non les leva a ningún. Exactamente. Gracias. Gracias. Ustedes, votando perdón, particular, o la ley de los prohibidas en relación al orzamento, esas discusiones que estaban trabajando o goberno nese ámbito. Pois ben, a min justamente falo das consecuencias de non aprobar o orzamento. Usted preguntaba, Deus explica. Ustedes falan das consecuencias de non aprobar o orzamento. Saben ustedes cal é a consecuencia tamén de que non se aprobaron por parte do Partido Popular, no Congreso, ou no Senado, cales serán os objetivos de estabilidade de débeda pública. Saben todos ustedes, non? A reducción de 3.000 millóns de euros dos ingresos dos concellos e a reducción de máis de 1 millón do que eran os ingresos das comunidades autónomas. Entón, creo que deben pensar por eso, porque cal é esa consecuencia, porque
tamén esos ingresos, pois a gran ingresos de Barragás. Ten diñeiro. Por lo tanto, nós ainda non sabemos que oferta cal o importe do CAC, que son as causas, por exemplo, que lastra a elaboración do ordenamento e a presentación do mesmo, non saber cales poden ser as partidas que destino o Estado a este concello. Por exemplo, por outro lado, é certo que son 3.000 millóns de euros para as entidades locais e 1.500 millóns para as comunidades autónomas. Que vostedes caparon a súa licencia no Senado. Ben, falan vostedes da proximidade do orzamento, porque non aprobaran. Si tan concienciados están de cales son as consecuencias de non aprobar o orzamento. Son reflexións que quero deixar en riba da mesa. Simplemente deixalas para que un acto que conforme a conciencia en todos os lugares nos que gobernan, nos que pero miren, hai máis motivos por os cales pode estar condicionado. A Mesa Xeral de Negociación, no outubro de 2012, Mesa Xeral de Negociación da Función Pública, a través de acordo marco para unha administración do século XXI, fixou as subidas salariais para os funcionarios e funcionarias. E fixounos para o ano 2022 e 2023, o tempo comprendido entre o ano 2022 e 2023. Pois foi do 2,5%. Por lo tanto, no ano 2020, o citado acordo prevía o aumento dun porcentaxe do 2%, pero ainda non está aprobado polo Goberno Central. Por lo tanto, non sabemos cal vai ser o informe do incremento salarial dos traballadores e traballadoras, funcionarios e funcionarias, e, por lo tanto, lastra a elaboración do orzamento en que a partida de persoal é unha das máis grande do que sinalar tamén na seguinte intervención. Vale, 30 minutos a vos. Le recuerdo, señor alcalde, que el presupuesto del Estado está congelado. Entonces, tampoco sabemos lo que nos va a tocar a la comunidad autónoma y a los vecinos de Barragás, también se lo recuerdo. Vale. Este ayuntamiento cuenta con un presupuesto prorrogado, visiblemente se traduzca en una cierta parálisis en su funcionamiento en cuanto a una ralentización de su gestión. Esto también sucede con las transferencias corrientes a otras instituciones. Pensemos, por ejemplo, las cantidades que anualmente facilitan los ayuntamientos de entidades o asociaciones que trabajan para personas desfavorecidas con riesgo de exclusión social. Además, al no disponer de un presupuesto aprobado anualmente, puede suponer serios desajustes a la hora de cumplir las normas de disciplina presupuestaria del Ministerio de la aunque sean ejercicios, supone un claro beneficio para el grupo del país o los grupos políticos que sustentan al gobierno municipal. Pensemos, por ejemplo, en un gobierno municipal en minoría, no es el caso de Barragás, pero que en algún momento contó con presupuestos aprobados. El Partido Popular los ha aprobado durante 28 años, siempre antes de fin de año. El poder aplicar unos presupuestos parlamentarios le evita tener que llevar el ritmo de presupuestos. Sin embargo, esta situación tiene un claro efectividad, que es el vecino de Barragás. La población de este concello, con lo que se opera, no compensa la falta de respuesta de la fuerza pública a sus demandas. En caso de gobiernos locales en minoría, es necesario un ejercicio de diálogo y mayor tolerancia en los plenos municipales con el objetivo de acercar posturas y conseguir que se aprueben unas cuentas actualizadas. Hay concellos pequeños que realmente no cuentan con las figuras de secretario o interventor. No es el caso de este concello, donde sí tenemos secretario, interventor, tesorero, y también hay una persona que nos ayuda, que incluso informes, que no me quiero olvidar, que es el secretario de organización del Partido Socialista, que no tenemos empleado aquí en este concello, y que es el técnico de administración y que ha hecho pues una obra para este pleno, para que ustedes sepan. Ya que los puestos de interventor, tesorero,
son fundamentales para superar con éxito la presentación en tiempo y forma, Barrabás tiene unas figuras, como le he dicho antes, y que contamos con ellas. Finalmente, a veces no tener listos los presupuestos se debe a problemas de ineficiencia municipal. Y lo digo 2 veces, a problemas de ineficiencia municipal. Lo único que les interesa a esta corporación es la foto, sus redes sociales, últimamente mucho que desear, y esto dificulta, no la termino. Y esto es la dificultad de gestión interna que tiene este grupo de gobierno. Gracias, señora alcalde. Sí, perdón, me da usted, sí. Desde ahora segundo. Para los documentos que acaba de incluir ustedes, y así me interesa. Para que importante, como sigo ao ritmo que hai no Congreso da forma que segue, pode seguir escribindo os argumentos, por tanto, non utilices argumentos porque usted está obligado a estar. Por qué? Porque os tratamentos son os que definen a política do lugar. O sea, cada donde enfocan ustedes los grupos que estamos aquí na posición. Quere saber hacia dónde enfocan as políticas do goberno. Se non, isto é unha xestión dun orçamento anterior que xa non responde a unha realidade actual e claro, eso para un goberno é moi fácil, que evítalle deitar as claras hasta donde camiñan vostedes o orçamento que ten este Concello e non nos dá posibilidade de a oposición decir se estamos de acordo ou non estamos de acordo coa política orzamentaria que vai a levar. 20 segundos. Ponme a referir ahora. Sale por así. No son las condiciones, no solo son cantantes que quieren pago referencia a un alcalde do PP de un bate que sí que era contaba un cantillo e claro, hacía un salto como un cantillo e se nos mandó a levantar tamén era unha correcto. Sí. Nada, muy breve remato. Bueno, estaba comentando de que de la discusión de enmendar, sí, la delegación y esas funciones en ese pleno, pues, lógicamente, cada prórroga dos tratamentos o que se está manifestando pues, un xeito autoritario de estudiantista de institución, porque non hai posibilidad de que ninguén participe en nada. Ya, estamos como hai, non hai misión neste goberno, non hai objetivos estratégicos políticos sociais, unha transformación dos movimentos, non hai posible transformación social, posibles melloras, non hai un comportamento que emane e que fixe esas cuantías. Aquí se funciona con inercia, nestes correntes. Somos xa un concello como era do Partido Popular antes do 2015, un concello que está no mapa, como estaba o do Partido Popular naqueles 28 anos, o señor Freire, que non está a señora Martina, bueno, xulio, no, pero como aqueles 28 anos, pues, estaba ali posto no mapa. Pues nós agora estamos xa un pouco nesa dinámica, seguimos en esa dinámica de ser un concello máis desta provincia, non se coñecen propostas de futuro, ni siquiera dun orzamento novo, un orzamento novo que deberá contar con plan de investimentos, con plan de obras, con objetivos a medio e longo prazo, que ponen a Barcelona en primeira línea. O teño dito, este portavoz dixo en varias ocasións, de objetivos estratégicos importantes, piscinas climatizadas, centros de día, instituto de ensino secundario, e cuestións que a nosa xente aí fora e que non estamos punto para concretarlas. Aquí non hai anuncios.
Déxase con solo parte empresarial, porque non te mantiene el PP, nosotros registramos una serie de preguntas que explicaré despois. En época, cando se xa, non? E depois, con respecto das redes, xeralmente, perdón, por portavoz, o que pone a cada un de vostedes, ou de quen sexa nas redes particulares, fica cuidado. Pero outra cousa é confundir as redes personais que as institucionais. E iso é algo que se fai nesta institución e que este portavoz o ten manifestado aquí por escrito e de palabra en varias ocasiones. Creo que está en YouTube. La moción es do... Sociais son varias son increíbles. Para redes sociais, cando se usa o goberno, invencións, feitos, poden ser visitas, dirán vostedes, e que se falta a verdade. E que se falta, ustedes saben. Pero, boa posibilitar, vai non pedir a alguén. Non? Por esto son certezas. Si non, díganme que hora, que anuncio, que actividade que figure nas redes sociais do Concello non é que hai. Pode ser que só vale para criticar o goberno, pero non para criticar o feito. Sorprende, pero bueno, vou me tingir o que digamos. Volvo a repetir, o orçamento nesa maneira. Os argumentos que estaba dando aquí é para un pouco explicar cales son os lastres que pode haber a efectos de haber un lastre. Pero, porque ainda está sin bastante liquidación pasada. Están todas as contas liquidadas, que se repartan totalmente a su liquidación hasta mañana. Eso merma ou condiciona o feito de cuantificar os seus ingresos durante os ingresos para ellos. Pero por outro lado, hai outra cuestión importante, que é que venga por conto do que dije antes dos salarios. Hai unha RPT que se aprobou neste Concello moi de inexistencia que aprobou este goberno a súa colaboración e nunca houve unha RPT neste Concello. Jamás de los jamás. Este Concello foi ten de escala adiante. Pois que implica a RPT? Foi un acordo explicado a 10 anos, que, por lo tanto, cando se o cálculo dos incrementos salariais este ano dos traballadores e das traballadoras, hai un debate correctamente porque supón ese incremento salarial máis o que se pide o tema da RPT. Eu podía argumentar máis cousas, pero tampouco vou entrar nesa línea. Este goberno va a este pleno os plazos establecidos de ejecución. E, por outro lado, para ser objetivos estratégicos. Eu convido a todos os objetivos estratégicos deste para aquí, para este Concello, e que me digan o financiamento. Na situación fiscal que ten este Concello. Non sabemos o noso traballo, pero como agora utilizo a táctica que vostedes utilizaron para decir no fan da receita dos produtos. Vou repetir, o financiamento do Concello non é só o que fai referencia a tributos ou axudas por grandes tributos. É, ao mellor, revisar a estrutura fiscal do próprio Concello. Lo que ustedes non están a favor. Para el público que está aquí, en la comisión del otro día, cuando el Partido Popular presentó esta moción, el señor alcalde se dirigió a la señora, y lo puede corroborar para que no diga que luego miento, se dirigió a la señora interventora diciendo si se iban a sacar los presupuestos o no. Eso es lo que es este alcalde, ineficaz. Lo que tenía que haber contestado al Partido Popular es
por qué no se habían traído a mes de que estamos ahora mismo en abril los presupuestos de este concello. Finalmente, a veces no tener visto los presupuestos se debe a problemas de ineficacia municipal. Esto dificulta la gestión interna. Si es así, es responsabilidad del equipo de gobierno. Y en no hacerlo se pone a gestionar un ayuntamiento con una herramienta de centralización que no está recogiendo debidamente las necesidades de esta ciudadanía. Explíqueselo usted a la gente que lo ha dejado de cuarta fuerza en las autonómicas en estas últimas elecciones. Explíqueselo, porque muchas de estas cosas le está pasando a usted factura en el grupo de gobierno. Gracias, señor Carrizo. No c'era io ero nel senso che stanno un tipo che stanno o potere non mirò dato está ventas a veces podemos ahora venta del caos está un mal ustedes recordarán eso nós sabemos cales son os nosos pero creo que eso é o de menos. Vamos electorais, non? Se logo, se interesa, é que hai que teña os servizos apropiados, que pode ser o transporte metropolitano, o pediatra aquí. Similares. Un centro de saúde construído alá arriba nun couto, que por ustedes teñan consecuencias para os persoas maiores. Entón, vostede, vale, do que queira falar, que nós falaremos tamén a redes sociais que queiramos. Moitas gracias. ¿Votos a favor da moción? Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 2215, moción do Partido Popular para o Banco Empresarial Directo. En palabras, señor. Gracias, señor alcalde. Lémbrase lo que votó no ano 2015, se presentaba a candidata a cambiar. Logo, llegou as eleccións, pero claro, conseguiron ser alcalde. Lémbrase o que cogían vostedes falando do centro de saúde. Unha sensibilidade específica, escaleras mecánicas, rampas eléctricas, e os eléctricos que les acompañan no goberno, os seus programas electorales, as eleccións, tamén falamos do mesmo. Espero que sea coherente, con ese entonces, de cada vicinanza, e a ver, temos unha sensibilidade. Paso a exposición de motivos da moción que fai. Vamos a ver, prácticamente, os acordos son moi sinceros e tal, pode dar polémica, pero para pensarlo, o Partido Popular de Badajoz manifestou en reiteradas ocasións que un dos maiores gastos que ten o Concello é a falta de ingresos e a desidia do actual goberno socialista que non é que dar menos cando nos municipios fora de los municipales. Durante varios anos, vimos sinalando que unha vía para requerir precisamente os ingresos era de atraer empresas que poidan consolidarse no noso territorio, desenvolver un parque empresarial no municipio. Pois ben, a toda agora, únicamente teñen presentado pouca función e moito interés. Iso sí, moita foto nos xornais, en os electorais, nunha exposición anterior un compañero de interés. Por recordar dúas datas, a xente de Biblioteca, en xullo de 2022, acudiu a prepararse o delegado de Estado no consorcio e a Zona Franca de Vigo, o señor Regares. Institución pública, moi motivada ao PSOE, realizaron os dous acordos nunha casa do Concello de Goberno e a técnica municipal, o urbanismo e outro no centro empresarial técnico xunto coa súa directora deste centro e máis empresario tamén neste momento. Deste encontro concretouse a necesidade dun plan director apropiado e apoiado o asesoramento desta zona franca. Agora, non temos nada. Maio de 2023, días antes da cita electoral das eleccións locais. A zona franca, o informe de demanda sobre o plan empresarial. Eles técnicos responsables, os traballos sobre os estudos de demanda e actividade sobre a necesidade territorial e económica medioambiental do proxecto estarían concluídos a finais de xuño de 2023. Pero seguimos sen nada ata hoxe. Para destacar é a última de 2024.
Na que agora entra en xogo a sociedade mercantil estatal, sueva empresarial, de la sea, tamén marcando vínculos socialistas. E é curioso que esta sociedade xestione que impeña desenvolver o nivel parte do polígono empresarial na provincia de Ourense, se non corrixen, se é difícil. Desta fixo acto de presencia na rodadas, está, que logo dar un paso adiante, un proxecto de construcción do polígono. Ben, preguntas do Partido Popular, é outro grupo, o que se cumple no marco, non, anteriores, foron contestadas de xeito moi claro, mostrando únicamente unha nova oportunidade de primeira a galería, como nos ten acostumado hasta hoxe en Industria. Son moitas as consultas que se nos están a chegar, tanto do empresario, do empresado, do vecinos e veciñas na zona, que, como digo, están interesados neste proxecto. Perdón. Entendemos que un grupo que conformamos a corporación por suficiente información e transparencia por parte do grupo de goberno para trasladar a ciudadanía sobre este asunto. Por ello, agora paso a decir os acordos. O primeiro, estar o grupo de goberno a convocar unha xunta de voceiros e publicar esa moción para informar a todos os grupos municipais que conformamos a corporación sobre o proxecto de trámites realizados en expedientes de xestión ou informes técnicos de situación actual por parte do Ministerio. Un segundo, destas actuacións anteriores, estas visitas anteriores, eran polo medio de as técnicas municipales, a técnica permanente, a directora do hotel, hai unha serie de cuestións que estaría que nos explicar e iso informar para ter e contar con esta información. E terceiro, aunque sí que é certo, xa o digo, resulta un poquinho máis complicado, que xa me digo, moi directa, e podrá acudir estas persoas, pues, bueno, estar en institución pública, e a sociedade suelo empresarial do Atlántico para que asistan a xunta de voceiros os técnicos que informaron sobre esta asunto. Ben, desde 2015 que estamos representados aquí, ao cabo dos 3 meses, eu xa falei co responsable, que era o señor Fírvida, sobre o tema de empezar a dar os pasos en relación ao polígono empresarial que non se desenrolara aquí neste Concello, nos anos anteriores. En caso. Agora parece que están empezando uns pasos, bueno, todo isto porque ven ao pessoal do goberno, pero o PP tamén aproveita a ocasión, porque como é prudente parte do PSOE a zona franca de está por toda as contratos políticos. Para o PP traemos. Mire, para a ciudadanía que dicir a verdade. Este Concello perdeu o tren de haberse dotado dun polígono empresarial. Pero isto ven do 2003. Do 2003. O máximo responsable de que non haxa un polígono empresarial neste Concello é os gobernos do Partido Popular. O máximo responsable. A partir do 2015, que non se deran ningún paso para que hoxe tivétemos algo, son os gobernos do PSOE, Bloque Nacionalista Galego, e agora o goberno que está empezando PSOE con Democracia Cristiana. Estes son os responsables. Pero o máximo responsable é o goberno do Partido Popular, porque daquelas era cando nos tiñamos que haber dotado dese polígono. Daquelas este señor que lle fala tiña solicitado unha parcela dese polígono firmada polo señor Freire, que non se quixo desenrolar, que optou por outro tipo de política. Entón, como perdemos o tren, adiantounos o Pereiro Santiago. Santiago xa, porque xa tiñen un polígono, pero o Pereiro medou muitísimo. E as consecuencias disto é a nosa decadencia, orzamentariamente, non en habitantes, pero orzamentariamente sí, porque xa nos pillou o Pereiro a mitad de habitantes en orzamento, e xa nos vai pillar Santi Bravo tamén a mitad de habitantes ou menos en orzamentos. En Pereiro vamos a facer un instituto, o alcalde do Pereiro é o presidente da Diputación, e a alcaldesa de Santi Bravo é a vicepresidenta da Diputación. E nos vamos quedar a micar. Pero isto xa tiña que estar feito. E os máximos responsables son os grandes grupos que gobernaron este Concello, os grandes partidos políticos estatais, económicos ou nacionais. Muchas gracias. O Bloque Nacionalista Galego. Sí. Ben, moi breve. Nos
Non vamos ahora tamén aquí a pretender contestar cada resposta que plantee, e para cada uno, etcétera. Entón, por respecto do que decía a entrevista do señor alcalde, intentar obter estrategia. A ver, despois de infraestructura votar, non nós. Vale, e nós, si dixemos aquí, que, por exemplo, do dinheiro, 161.000 euros do plan europeo de Diputación, se podía asignar por el Xeral de Transportes para a conversión de unhas estacións significadas. Realmente, sí podían avalorar o mapa. Porque, por exemplo, nós, desde logo, non íamos a facer el dinheiro. Porque, vale, ustedes nin ninguén, non? Quen que plantexabas? Ustedes. Non. En relación con que se debulla do Parque Empresarial, do Partido Popular, concordamos con o que te propone, en el sentido de abrir un sentido de actividad, pues, o tema que nos ocupa, nos digo de registrar las preguntas tamén no anterior pleno, que, bueno, sí, está, pero logo un texto de lugar a que solucione ou se nos responda, hai respostas, pero cosas que ambiguas, realmente non concretan a mitad de ninguna das cuestións. Eso sí, se pretende legalizar esas naves que levan aí durante 40 anos e que son ilegales, se pretende legalizar. Eso sí que nos quedou claro. Entón, nós o que sí que entendemos é a importancia de ter un área comercial ou un parque comercial, neste caso aquí estamos falando de un parque comercial. Pero, o que fecha que realmente sirva para digitalizar a nosa economía. Non vou entrar no tema, teño aquí unha serie de concellos, Verín, Barca, Galiño, sí, algúns moi similares en poboación e prácticamente non multiplican por 2 nociones. E outros, a mitad da poboación que ten un orzamento similar do outros. Como entrar en eles, se pode verificar. Entón, aquí estamos perdendo moitos cursos da gran cantidad de cando se fala dos polígonos industriais, nós pensamos máis no tema de áreas comerciais, de partes comerciais que permitan que as empresas se podan instalar, que podan dar cabida para o rianxo, que podamos, digamos, dinamitar a economía local, non ao aspecto de polígonos industriais que nós entendemos máis vincular outras cuestións máis a nivel comarcal, pero, bueno, en todo caso, son propostas ou cuestións que plantexa o BNG, non? Cuestionamos, e xa digo, vou rematando, tocante tamén a súa posible ubicación, según se explica na resposta do que verá o anterior pleno, esa ubicación sería próxima a zona recreativa, esa zona verde de protección que é a Boutureira, entre Barbadás e San Cibrao, e entón, segundo a planimetría e a ubicación do parque, cuestionamos o impacto medioambiental que se pudera producir aí no caso de instalarse en esa ubicación. Gracias. Boas noites a todas e todos. Vou intentar ser breve, un pouco o que nos está facendo o planteo particular, diría que hai unha inacción por parte do goberno. Quero recordar que vostedes no goberno no ano 92 firmaron un convenio Instituto Galego de Vivenda solo por desenrolo un parque empresarial no Concello de Barbadás e xa dixo Ramón que tuve un pouquinho o día doxe desde o ano 92 está desarrollado ese parque tal. Terceiro, parece ser que el periodo legislativo tal que eu non estaba no concelleiro, sí que houve alguna actuación e tal, eu vou a respostarlles o que a mí me toca desde maio deste ano. Desde maio deste ano, si se están facendo cousas, si se está avanzando, e eu non teño ningún inconveniente. Eu xa escoitaste por escrito da conta dese grupo e a grupo do lado nacionalista galego, e cando haxa cousas máis concretas, pois que informarei ao pleno, non teño ningún problema de informar ao pleno. Hai un proxecto de desarrollo que sí que está a disposición dos grupos que queren ver, que non hai ningún problema, pero entenderán que ahora mismo o proxecto non está nun punto convocar unha xunta de portavoces, pois non, porque eu, no momento que tal, vou informar ese pesado. E eu entendo a parte que ustedes me din, que sí que onde se pode conferir ingresos por concello, por exemplo,
que se ocupa tiempo, por eso estamos traballando nisso de saúde. Eu responsabilizo ese sacrificio de que se leva feito desde maio diante, que é desde de maio, desde que tomei posesión como concejal responsable de promociones, que foi se non era normal no merecido. Desde aí, si se está traballando, e non está parado, en absoluto, eso si nos estamos cargando, de que se vayan, evidentemente hai que elaborar uns informes das empresas que están contratadas para elaborarlo, que non se entregan. Pois é un programa, é un tema, pero o oficio, en semana que ven, igual temos un informe que se cuida. En principio, isto é a situación na que se encontra o desarrollo do parque empresarial, por certo, de Barbadás. Que sea fácil. Non existe neste concello ningún proxecto de parque empresarial de Ventrañas. É de Barbadás. Os jornales son de tipo pequeno, pero que parque empresarial Gracias, señora alcalde. A ver, é moi interesante as semellanzas que foron ao Benegal, se está o impacto de máis, porque me acordo que o teatro parece moi importante a todos estes temas negativos. Pero, moral, existe unha figura no reglamento orgánico que é a Xunta de Concello. Nós non queremos que se tome o pelo. Nós o que queremos é que se da cidadanía, os veciños e veciñas deste concello. E para eso é necesario a Xunta de Concello. E non se enterado destes días do que teño que comentar. Es que nin que data unha situación. Entón, esa figura precisamente para ele. Que non é para outra cosa. E ten que entender tamén sobre este tema, se verán moitas dúbidas. Precisamente por as noches investigacións, a boa franca de ya sea. Ten que entender que xurda moitas dúbidas sobre este. O señor Regal sabía, ben, xornal, xa unha Galicia, chamar en Ourense. O señor Regades é un dos cargos máis remunerados, un dos cargos públicos máis remunerados de España. Podo dicir 148.783 euros a moi por encima do que fala o presidente da Xunta, o señor Regades, 88.720 euros. E máis, acabamos de renovar o seu cargo de diputado do PSOE en Madrid para volver outra vez responsable máximo da zona franca de Vigo. Cando foi precisamente o responsable da zona franca de Vigo, máis que reforma a esa institución. Ven aquí nos xornais, o peor delegado que tivo a zona franca de Vigo en toda a súa historia. Recorda que presentou moitos proxectos que se quedaron en nada como unha planta de chiclotónicos, un golpe al centro de Vigo ou a chegada de Ikea. Si para a súa propia cidade non é quen de cumprir estes proxectos que vai facer en Barbadás. Ben, logo, pois eso, o suelo empresarial de Lanlando. En épocas electorais, pois se paseaban señoras de estadio por diferentes concellos, gobernaron, precisamente polo Partido Socialista, anunciando tamén a bomba de platillo e demos en os parques industriais, desenvolvemento de parcelas. Vivían só, PSOE, sigo a relación, un corte, PSOE, é dicir, era entender as nosas dúbidas, xa, as dúbidas popular, que nós tratamos en que a literatura da ciudadanía. Esa é a literatura. Eso é populismo. A Xunta de Concellos o que ven é, que digamos en el Xerín, e entón, parece moi importante. O que falta para decidir, non traeremos unha solución. A parte do parque empresarial, parque empresarial para volver unha vez por todas, que cada un é unha realidade, para o que queremos parque empresarial, para xerar máis ingresos que nos acheguen a este concello, que os habitantes como a nós, con Tartiño ou Brín, algún día que nos acheguen, que cheguemos a eles, porque a eles non vamos a chegar. Pero este concello tamén ten que traballar, que non están facendo, algún día están facendo.
se tiña que estar traballando nunha modificación do plan de urbanismo, que tamén nos xera ingresos. Son coñecedores de que hai moitas zonas deste concello nas que non se pode andar e onde hai os servicios e todo que precisa a cidadanía, alumbrado público, cabellado, pega de auga, e asfaltado de vías. Moitos deses que quedaron fora daquele plan do urbanismo desastroso, que se fixo tamén pensando, é que non son conscientes de eso, conscientes desas zonas. Estamos falando do medio dos montes, nin de cousas similares, senón de do núcleo, xa onde hai población, ese é outro, outra eso, teñe que traballar neso, porque senón pasa moito anos, cando ten outra vez a tramitar outro ingreso para o concello, No. No lo sabemos. Gracias. Don Manuel. Yo no, pero porque Bueno, simplemente contestar as súas cuestións. Vamos a ver, aquí veo un Beatriz Pestaño, gerente de SEA, precisamente porque o Instituto Galego de Vivenda e Solo manifestou a súa voluntad de non desarrollar ningún polígono en Galicia. Iso que vai por diante, a pesar de haber firmado un convenio no ano 92. Evidentemente, como comprenderá, se o Instituto Galego manifesta a súa voluntad de non desenrolar ningún polígono aquí, tendremos que buscar alternativas. E SEA é unha empresa participada por Xunta de Galicia con 14% e que manifestou a voluntad de participar. Precisamente por eso foi que estuve aquí presente. É os primeiros pasos que hai que dar en todo o proxecto. E o proxecto está aí e vai a seguir a monta. Non lles quepa menos dúda. E este pleno será puntualmente informado. Gracias nuevamente, sí, participada por a Xunta de Galicia de 14%. O Ministerio de Transporte e Mobilidade e a Xenda Urbana. Ben, eso que vos teño que comentar, que é de vivenda sola, de vivenda sola, iso xa saiu, señor Padrón, lembra-se aquela moción que trouxe vostede alá por ano 2017? Sí. Non sei se me compara. Teño que decir que é bo facer de novo estes asuntos. Unha contestación da señora Moreno. Reunimos con promotores do parque empresarial, o gobierno de Unión, reunimos os contactos que dan no papel de para que a ver, sí, hai que poñer contactos encima da mesa, tiña que comunicarse económicamente en todo o que é posible. Trátase de unha superficie de 45 hectáreas, hai que facer unha modificación puntual do planeamento, e incluso un plan parcial que estes terrenos de plazas permite se non superar o trámite inicial. Aquí hai máis cousas, non podemos dicir estamos terreos, porque podría dar a especulación sobre terreos, pero é unha cousa moi importante que comentaba a señora Moreno, e algo que falou vostedes que quería dicir. É evidente que non se entra un proceso de compra de terreno independente especulatório, que non pode variar a ruta do terreno. Sí, en realidad son os seguros, sabe que son bastante tenido a tempo, incluso e tamén hai unha responsabilidade do local adversario. A señora tamén, os señores que fixo o señor non ten máis un medio, e vostede era militar do Partido Popular para aquel todo. A señora Moreno posicionou a favor desta moción en todo o discurso do acto do final, votos a favor do PP. Non quero saber a persoa de Melano. Este é real. Este é o contigo. Pido disculpas, sí, temos todos Primero,
aquí se indica que o estudio de viabilidade está feito. O estudio de viabilidade non son 2 días, 3 días, 5 meses, 6 meses. O estudio de viabilidade leva 2 anos ou 3. Ese estudio de viabilidade está a dispor de todo o vostede no momento de que o solicite. Poden solicitar. Estamos pendentes de recibir o informe de demanda. Estudio de demanda. Non é chascar os dedos. É dicir, non se nos ocurre construir un polígono empresarial e ya está. Isto precisa estudio de demanda e estudio de viabilidade. Ben, di vostede que na xunta de portavoces ou de porteiros se onde radica a información para os veciños. Creo que isto é público. O que é público é os porteiros. Só está o voceiro ou o voceiro. Este pleno é público. Por lo tanto, a información que se necesita neste pleno é información para a veciñada. Non nos equivoquemos. Outra é información para os voceiros. Ben, falan tamén vostedes os terreos. Miren, vamos a ver. Estes terreos son os únicos que ocupan os días. Pola súa orografía, pola súa accesibilidade, pola proximidade aos lugares, aos viales de saída e de entrada a este concello, e pola topografía. Díganme, e non me digan que pagan o traballo, o traballo é feito. Outro lugar que teña unha orografía caída para un polígono industrial, ou comercial, ou empresarial. Díganme, cara, non pagamos tampouco de nada con iso. Pagamos de nada con iso. O lugar é ese, ten o autorizado e non é outro. Non hai outra posibilidad. Como dixi, non figura nos informes, non figura nunca polígono industrial empresarial. Creo que está claro, non hai máis que decir sobre isto, cando teñamos o estudio de viabilidade, dirémolo, e vostedes terán acceso de demanda, perdón, cando vostedes queiran, acceden a ele. E poden ver todo. Se é certo, é que non hai nada que ocultar, porque se isto non é público, non é público para os veciños da veciña por unha cuestión. Non pode ser, hai datos que poden dar lugar a outras cuestións que xa se diron neste concello, cando se falaba de área de reforma. E despois especulábase con esos terreos a efectos de beneficiarse os campos. Iso non vai ocurrir con este proyecto. Vostedes darán esa información de que pidan un estudio de viabilidade. A usted, o de demanda ou ao revés, non hai problema ningún. Pero desde logo, para o público, non. Non se vai a facer. As especulacións se empezan a partir de aí. O primeiro é o estudio de viabilidade, que é o que está aquí. En breve, probablemente, este é o estudio. E por certo, como era? Este solo estaba afectado por o Instituto Galego da Violeta e Solo. Teñen que indicarnos si deixan liberados o solo. Estaban neso tamén. Que hai moitos componentes que non é nada, chascamos os dedos e ya está. E digo, non sei porque hai que observar o señor David Gaves, tamén a señora Ayuso é unha incompetente e gana moito máis que o presidente do goberno. Eu confo o presidente da Generalitat para decir que tamén gana. É que non intento a que venían aquí claro sobre a comunidade. Empresarial, pero podemos esto xa está. Vamos a formular. Outra cuestión que estaba máis gestionada no seu momento é unha segunda votación. Había o que habíamos antes era incorrecto. Caso de impacto voto de calidad. Non, condenado. Entonces,
entonces é mellor preguntar. Vamos a ver, eu creo que O sea, no hay derecho, no hay derecho. Estamos engañados, no hay derecho, la que confirma o posto con a compañía este concello. En el mismo sitio Sí, donde... sí. Había outro sitio que ustedes propuseron que a protección civil non deriva de movilidade, nin de superficie, nin de ubicación. O sea, eu dixo a ustedes que la semana pasada, probablemente se son realmente hay que hacer un estudio. Todo eso estuvo un poco lastrado, mencionado, porque de que se tuviera que afectar a la Guardia Civil en la votación. Simplemente ahora se está un proyecto de misma cuestión, cuya que mandó los planos, hizo a la descripción, de todo lo que corresponde a esta. Foto de calidad, pasamos los datos, actividad de investigación. No, vamos a ver. Ainda estamos pendientes de ellos que considerar bueno, pasamos a las preguntas. Actividad de control se hace ustedes. Non están realizando a limpeza do día, que é unha das prioridades do Concello, unha das prioridades da súa labor diaria, cara ao veciño, recordamos que se poñen a traballar en viais, núcleos rurais, de rúas de bienestar, de alimentos, bueno, saben perfectamente. Por favor. Pues entonces, no sé, de cuestiones que no tuve la posibilidad de explorar, pero se parece mucho, pues ahora que no tuve. Yo no sé, pero lo que no puedo visitar algo referido a una serie de cuestiones que no puedo ir. Vamos a ver, unha é relativa pues, a situación que entendemos de precariedade dunha zona como é a pasarela do Gato do Muñoz, que vais a dar a Cristian Líder, unha pasarela que se fixo pois, tempos xa, pasarela de madeira, que esa madeira tratada, pois, lógicamente, pois, pode estar xa, digamos, cos tempos caducados e que ameaza con problemas. Por lo tanto, tanto eso como o firme de algún paseo en esta zona que, digamos, despisou este firme que pode ocasionar contingencias non deseadas, entón, imos a registrar un escrito solicitando a actuación no porto que permitan resolver esta problemática. Porto.
Outro escrito vai no sentido de, pois, a mellora da iluminación viaria municipal, bueno, digamos, se execute, pois, unha revisión deste alumeado e, sobre todo, fago referencia en dous lugares das Lamas, o camiño de Santaniña e o camiño de Santaniña, onde hai varias rodas fundidas, onde hai que se entran e se apagan, algo que, bueno, que o Bregat ten presentado propostas neste sentido máis polo miúdo e que hoxe temos unha máis global neste sentido, vale? Que farei mañá. Outra cuestión é preguntar unha pregunta sobre un acordo plenario que se tomou en setembro do 21, que se aprobara por unanimidade unha moción do Benegana que solicitaba a concreación dunha pista polideportiva e unha área de recreo para as Lamas. Entón, preguntar, para enganar o distrito, que gestións se teñen realizado desde entón ata hoxe para concreación desta pista polideportiva e desta área de recreo. E despois, dúas cuestións que van un pouco enlazadas unha na outra que tamén son realmente importantes e que son, unha é relativo a un camiño que hai en Loiro, un camiño que atravesa a 1940, nas proximidades do Azador a Rosiña, e onde existen certas diverxentes entre o Catastro e o Pexón, algo que antes comentaba o compañero Ramón, do Pexón. Pois este é outra das cuestións por as que o mellor hai que pretender ou hai que facer unha revisión exhaustiva do Pexón. Un Pexón que data de anos feito de hai máis de 20 anos, e donde, bueno, se fixo como se fixo para favorecer a quen había que favorecer en aquel momento. Entón, aí hai diverxentes entre o Catastro e o Pexón ao respecto da titularidade deste camiño. Hai, polo que entendo, determinadas licencias de obra pedidas respecto de modificación dese camiño, está colindante a parte de atrás do Azador a Rosiña, e entón, nós o que vamos a solicitar é que, en base a as licencias que concedan solicitadas, que se concedan sen detrimento dos dereitos de terceiros, vale? E que despois, dado que estas cuestións suceden máis no largo do Concello, pois, pretender un estudio de modificación do Pexón para redactalo á realidade actual. Xa outra cuestión que tamén relacionada con esta, pois relativa tamén a algún cliente administrativo que se deu no lugar da marcha, estaba en vía executiva, estaba pendiente de interposar funcionarias para o faltado de camiños públicos, e onde realmente pois onde se producen negamentos de propiedades de certas veciñas do lugar, e onde pois tamén hai esta disposición ao respecto da titularidade de camiños, e queremos coñecer por que motivo que dan a suspensión este procedimento que estaba xa rematado o administrativo, estaba en fase ejecutiva. Te digo, mañá, pues, registro temático deste. Gracias. Hay informes técnicos y no se puede pretender que el alcalde, en aquellos casos, no se puede pretender que el alcalde prevarique la resolución, las sabiendas de que es correcta, se impone en la informes técnicos. Eso sería tremendo. Ustedes, en este caso, dado que los vecinos, en los casos, desvelo lo buscó alcalde, el alcalde explicó en presente del técnico municipal cuál era la normativa en que ocurría evidente. Yo, para que se responda por escrito, para que ustedes también académico que está aberta. Eso además estamos porque si no, claro, el alcalde no informes en un sentido que da resolución, no lo van a ver. Si pretenden eso, alguien va a equivocar. En otro caso, debate, pero también hay informes técnicos. Entonces, informes técnicos, ni él, ni sería el camino, ni sería el arquitecto, ni cosa que se parezca. Por lo tanto, porque prima es un informe técnico. Entonces, la técnica en este caso también, y hoy penso que los afectados. É a técnica principal. Por lo tanto,
si se pretende igualdade de resolucións inxustas, si espera, digo que o técnico, a técnica no misterio, e resolucións inxustas, non lo hagan. Só hai outros casos. Sí. Bueno, vamos a ver. Claro, mira, así, no, bueno. Quero que quede claro para a xente o que significa no. Está que se limite. Está que se limite. Sí, pero vai que a xente pensa, no, dá unha resolución o un consenso, dado, privatizamos unha palabra sencilla, claro. Da habitación, da biología. Pero el lado B, pues vayamos a ver, podemos aclarar. Sí, nada, como decía, no nada, pero sí que hay Susana, bien, no temas de asistencia, los consejeros y consejeras son distintos de lo último del decembro de 2023 al primeiro de 2024 para todos os concelleiros e concelleiras sí que se deixou sin parar un pleno das mesas de mesas de concellos comunitarios, non te o dan, claro, entón, claro, simplemente porque non sabíamos que estaba A ver, estoy que contaba y un darle un correo y que se abonará como siguiente pago, está pendiente de abonar ese pago. Sí, bueno, y que se detectó que el mandado sí, non podo que estou dicindo. Iso é simple. Sí. Señor Todos. Sí, nada, visto que, bueno, estamos aí presentamos a ciudadanía, aquí moi importantes, importante, entendemos tamén moi importante aquilo que se está no ar. Sempre tratan de enfocar os titulares de la Ascua, entonces nese tipo de información se trata a ciudadanía non é consciente de que se trata aquí nos plenos e que é o que sabe. Eu casi estou convencida de notar que nos funciones de mañana se lo seguinte, el Concello de Barcelona sacará una notificación Cristina ya me tendría por supuesto. No, pues me equivoco. Va a ser a última físicamente. Pero pues la OPEM está en pendiente de los acaba. La pretensión es que las informaciones que salen que vostede non anotara, que sabemos que era unha lei. A idea. No, non falo de ser maior, non de iso. Claro, non son ben. Sí, por favor.
Vamos, se nos explicara, perdón, una serie don Cristian Varela, si mañana puedo ir al Polideportivo hacia que me facilite, si puedo, no, no me das no, pero todo se adelanta que el pobre Diego López se le echa la culpa de todo, de las partidas de la piscina, de los horarios de la pista central. Entonces, si me permite usted mañana, yo me voy a acercar al Polideportivo y espero que estén aquí a mi disposición para poder hacerles. Ya no voy a esperar, a que me los manden. Vale, entonces mañana me presentaré allí y bueno, y solamente Victoria, en una subida de pipa voy a poder estructurar la sí. Certo,